Bueno, boas tardes. Vamos a dar comezo porque hoxe vai a ser un pleno moi longo, non? Vamos a dar entonces inicio á sesión ordinaria do pleno do día 1 de agosto de 2024, que estaba convocado para as 7 da tarde, son as 7:05. Antes de pasar á orde do día, se vos parece, vos quería dicir dúas cousas. Primeiro, a persoa que leva o tema de micrófonos e streaming ten un virus estomacal, entonces non pode vir. Entonces, para o que é a videoacta, sí é importante que lle demos o botón, eu o digo porque eu son dos que se olvidan sempre, pero bueno, esperemos que que os recordemos. Que? Sí, estáse transmitindo. Sí, ele está desde a casa transmitindo, non? Deixou todo preparado para que se estea transmitindo. Que pasa que digo para que despois sirva para videoacta, que é o que está facendo Adrián, para non ter que transcribilos e tal, pois entonces sí é necesario que activemos o botón roso cada vez que vayamos a falar. Outra cousa que estive mirando, non vos presentei, igual hai algún que non conoce Emilio, non sei, Emilio Caínzos, é o noso técnico xurídico, ou un que temos agora no Concello, hoxe vai a sustituir a Adrián, non? O que é o secretario habitual. Adrián está de vacacións. Unha das cousas que tamén estivemos mirando aquí no RON, o digo porque, igual había algunha confusión respecto a isto, e aquí o di claramente, que no artigo 23 di especificamente que en todo caso ningunha sesión terá unha duración superior a 4 horas. Ou sea, que ás 11 da noite teremos que dar por rematado o pleno, non ter que chegar ás 12, senón ás 11. Vale, entón vamos ca orde do día. O punto 1 é dar conta de decretos da alcaldía, pois se dá conta. E o punto 2 é dación de conta da aprobación da liquidación do orzamento de 2023. Aquí, vamos ya dar a palabra ao concelleiro de Facenda. Boas tardes a todos e todas. Simplemente se dá conta ao pleno, a liquidación apróbase por decreto da alcaldía, pero na legislación ven que hai que dar conta no pleno, entón, o que se dá conta é da liquidación, que arroxou un remanente de tesorería de 1.531.308,04 euros, ten un informe, creo que todos tendes na documentación, un informe de intervención, que é favorable, en principio, nada máis, simplemente dase conta deste dato ao pleno. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Vamos entonces a pasar ao punto 3. Proposta de alcaldía das datas para a determinación das festividades locais para o ano 2025. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Boas tardes. Pois efectivamente traemos esta proposta como é habitual, este ano con antelación máis que suficiente e tamén con antelación maior do que habitual, porque nos chegou antes a comunicación ao Concello, normalmente solía chegar en setembro. E, a proposta pois é a habitual, o 17 de agosto, o luns do Carme dos Pincheiros, e o 21 de setembro, que é o luns do Nazareno. Señor concelleiro de Facenda. Nada, eu vou votar a favor. Señora concelleira do PSOE. Nós tamén vamos a votar a favor. Señora concelleira do BNG. Nós, como saben, sendo tradicional, nos vamos a abster. Nos vamos a abster porque, como ben sabedes, sempre decimos que hai que abrir un debate, que nós consideramos que había que abrir un debate a nivel social, que ao mellor os días festivos sinalados non terían por que ser este, sino que podían ser outros, non? Entón, eu creo que neste momento a situación que estamos vivindo alrededor das festas no Concello, pois pensamos que é o momento xusto para abrir pois ese debate, incluso pois o mellor o de ter outras datas, unhas festas municipais organizadas polo
propio Concello, porque, como ben sabedes, tanto nas festas do Carmen dos Pincheiros como do Nazareno, pois se van a organiza o que son ambas comisións, creo que un día, e o resto organiza a través da Concellaría de Cultura, pois o Concello. A nós, para sempre traer estas datas, se nos di que é por tradición, nós pensamos que as tradicións pois van a estar moi ben avaladas por esas comisións que tradicionalmente se organizan, digamos que o día grande desas festas, como son o Domingo dos Pincheiros e o Domingo do Nazareno. Polo tanto, nós por esas cuestións nos abstemos e pensamos, así o manifestamos tamén dentro xa do Goberno, de que sería o momento pois de abrir outro tipo de debate. Señor concelleiro, portavoz do PP. Buenas tardes. Nosotros vamos a votar a favor, como hemos hecho siempre. Non sei se alguén máis quer decir algo máis. Simplemente decir... Apaga. Simplemente decir que tamén é unha tradición que o BNG a súa postura e xa empeza a ser despois de tantos anos, pero bueno, nos Pobra tamén se suma a necesidade de fazer o mellor un debate, sobre todo que está pasando recentemente cas festas, pero a día de hoxe vamos a seguir mantendo os festivos locais do Nazareno e dos Pincheiros. Bueno, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 11 votos a favor e 2 abstencións. Vamos a pasar agora ao punto 4, que é proposta da Alcaldía, implantación política de seguridade do Concello da Pobra do Caramiñal. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Perdón. Bueno, este é un asunto que traemos para mellorar o que é a seguridade cibernética do propio Concello e, bueno, pois son as ferramentas que pon a disposición dos Concellos a Deputación e hai que tomar este acordo pois para iniciar os traballos de implantación, que son traballos de carácter técnico, evidentemente, e que xa hai traballadores e traballadores do Concello que xa se puxeron a traballar nesta tarefa e que busca eso, evitar ataques cibernéticos e hackers que xa se produciron recentemente en concellos non moi afastados aquí e non é que vayamos a ter a seguridade absoluta de que non se van a producir, pero polo menos incrementar na medida posible pois son pérdida de datos e acceso a datos protegidos e todo demais. Non ten un documento máis ben de carácter técnico que político. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda, Eloi Sobrido. Nada, vou votar a favor. Ten a palabra agora a concelleira do PSOE. Sí, nós tamén vamos a votar a favor pola necesidade que vimos que existe e despois de pasar o que pasou nos concellos estes coñecidos e cercanos a nós, que se ve claro que é necesario. Señora concelleira portavoz do BNG. Señor concelleiro portavoz do PP. Nosotros también vamos a votar a favor. Cualquier medida para incrementar la seguridad cibernética siempre será, aunque engorrosa, supongo que será de implantar y de trabajar, pero creo que es necesario. Señor concelleiro portavoz do Goberno. Se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Logo, votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora ao punto 5, aprobación provisional de crédito extraordinario 01/2024. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Ben, boas tardes de novo. Gracias, señor alcalde. Antes de comezar, me gustaría solicitarlle a esta presidencia, incluso poñer en coñecemento se están de acordo do grupo da oposición, que como crédito extraordinario, suplemento de crédito, se rixen polo mismo artigo que é o 177 da Lei de Facendas Locales, como son dous puntos moi parecidos, pois quería propoñer que o debate sea conxunto, ainda que depois a votación pois se faga por separado. Non sei se é posible, se o alcalde está de acordo, se o portavoz ou o grupo municipal do PP pois estaría de acordo, senón pois se debate por separado, que tampouco teño ningún inconvinte. E pois procedemos a unha votación, se vos parece. Non? Ou estades de acordo? Bueno, pois se estades de acordo. Bueno,
Por separado, vale. Vale, pois tratámonos por separado, vale. Pois o primeiro que traemos no punto 5 é a aprobación dun decreto extraordinario que se pretende facer pois uso deste remanente que anunciei cando din conta da liquidación. Se pretende pois facer un uso de 397.600 euros para partidas que non estaban contempladas ou non existían no presuposto e que se crean a través deste decreto extraordinario. A cuantía son 397.600 euros. Se van pois para diferentes cousas, por exemplo, o arranxo da estrada de Friscos, que se valoran 60.000 euros, porque, bueno, ten polo tráfico pesado, pois parece que ten aí un problema, e pois se quere que explique a Concelleira de Obras, entonces pois metemos isto, tamén o saneamento no Conchido, nese punto de vertidos, para eliminalo xa dunha vez, a compensación do incremento do IPC de Viaco do ano 2023, que, como todo o mundo sabe, pois o asumeu o propio Concello, non se repercutiu no recibo, tamén se fai arranxos e melloras no centro de recollida de animais por 30.000, actividades de Nadal nos colexios a cargo da Concellería de Educación por 4.600 e tamén pois a tradicional comida dos nosos maiores, pois tamén que se creou o crédito extraordinario de 35.000 euros. Isto en total suma 397.600 euros. Ten a palabra a señora Concelleira do PSOE. Pois nada, nós vamos a votar a favor. Non sei se despois o Partido Popular ten algunha dúbida en algunha das partidas que se aumentan e yo explico, pero en principio vamos a... Señora Concelleira do BNG. Vamos a ver, isto é un crédito extraordinario, creo que xa o explico de Facenda, porque si son partidas, digamos, que non estaban no orzamento e que por diferentes motivos pois consideramos o que este goberno pois que deberían executarse, non? Como ben dixo, fai alusión a obras, pero eu me vou a parar neste caso concreto porque fai referencia a unha das concellerías que levo, que é a de Ensino, unha partida de 4.600 euros para actividades, sobre todo no tercer trimestre, que non estaban contempladas o que é no orzamento, e tamén un proxecto moi concreto socioeducativo que neste momento ainda temos que definir se o vamos facer pois co rapazada do centro ocupacional do CAF ou ben con algún centro escolar, non? Entón, nos, consecuentemente, imos votar a favor. Señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, evidentemente nós tamén vamos a votar a favor. A valoración conxunta do que facemos co remanente realmente se facía con un debate conxunto, pois estamos tamén de acordo ca proposta que facía o Concello de Facenda, porque é unha visión do que vamos a facer na totalidade, bueno, na totalidade non, porque non aplicamos a totalidade, pero cunha gran parte do remanente. En todo caso, nesta que son os créditos de nova creación, pois queremos destacar algunhas das actuacións, non? Os 150.000 euros que levamos para o IPC de Viacua é lícito e é xusto lembrar que se fixo esta actuación para asumir a subida forte do IPC que se une esos anos nun momento na que a cidadanía pois estaba sufrindo a crisis económica que todos coñecemos, e pudo ser unha medida que se fixo sentir máis ou menos, pero foi unha medida que se decidiu tomar naquele momento, que subir a auga, un ben tan necesario, pois a veciñanza que non era de recibo, e iso fai que ahora temos que utilizar estos 150.000 euros para compensar a empresa concesionaria. Como Concello de Medio Ambiente, pois a verdade é satisfactorio que dentro da Concellería de Obras se vaya a facer por fin a obra de saneamento no Conchido, porque é un punto que temos continuamente problemas de vertido. Como saben, estamos conectados a rede de Boiro, e o que se vai a tratar é de independizarse, poñer un bombeo no Conchido, e pois as vivendas da Pobra se depurarán na depuradora da Pobra. E se despois siga habendo problemas ali, pois xa non será responsabilidade do Concello da Pobra e terá que ser, pois, como venciño Concello de Boiro, quen lle faga frente, non? Tamén destacar que levamos unha partida de 30.000 euros para investimento en benestar animal, porque queremos tamén continuar mellorando as instalacións do centro de recollida, e para eso se van a dedicar. Señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, nosotros vamos a votar a favor. Pero sí que nos llama la atención que siendo actuaciones pues interesantes y importantes, no los hubieran ustedes incluido ya en el presupuesto que debatimos hace 6 meses. No creo que la actuación, el deterioro de la estrada de Friscos, ni el saneamiento del Conchido, ni el tema del agua, ni supongo que el tema del bienestar animal y la comida de los mayores fuera algo que surgiera en los últimos 5 meses.
Luego, creo que todas estas actuaciones en su mayoría tienen que estar contempladas en el presupuesto que bueno, delimita su forma de hacer las cosas. En cuanto al saneamiento del Conchido, solo quería una matización, es decir, realmente es una obra que ya se habló de esto hace 3 años, incluso se había aprobado un presupuesto, incluso se había aprobado un crédito para realizarla. Lo que no entiendo yo, sí, se había aprobado 70 y pico mil euros, creo yo, quiero recordar, es decir, no te digo ahora la fecha exacta, pero se aprobó una partida presupuestaria de 70 y pico mil euros, creo que era con cargo a un préstamo. Lo que no entiendo es que, oye, una obra en la que todos coincidimos que es necesaria, que creo que hay que cuidar el medio ambiente y evitar sobre todo el deterioro de una zona ya de por sí compleja, no se ha hecho durante los últimos 3 años. Si vengáis ahora, pues oye, que se va a hacer de una vez, encantados y creo que es necesario y bueno hacerlo, pero que a ver si empezamos a hacer las cosas con una gestión sobre todo más dinámica y más rápida, cuando incluso se ha aprobado, se ha traído a pleno ya en otras ocasiones para hacerlo y todavía aún estáis en ejecutar. Y el presupuesto, ahora mismo, por esa dilación, es más caro que aquel que se había aprobado en su momento. Señor Concelleiro de Facenda. Ben, nada, comentar por contestar ao señor Durán respecto do presuposto. Cando se presenta un presuposto, unha das cousas que tamén ten que ir na documentación que vai no presuposto, porque así o marco artigo 162 da Lei de Facendas Locais é un anticipo, unha anticipación da liquidación que tivas ter do ano anterior. Lóxicamente, cando se fai o presuposto e nós anticipamos que sabemos por esa anticipación que vamos ter un remanente positivo, pois un se organiza e certas cuantías xa conta con neste momento do ano metelas para facer as frontes, é dicir, non é que se improvise, eso igual pasaba antes cando non se contaba con que se fora ter remanente, pero bueno, hoxe en día como contamos con que o podemos ter, pois facémolo desa maneira. Faise en todos os concellos, pregunte usted a compañeiros seus que gobernan e ello podrán dicir que aquí non facemos nada raro que non se faga noutros sitios, pero bueno, é que para saber estas cousas hai que estar. Entonces, que non estuvo nunca, eu entendo que se desconozan, non pasa nada, aquí se explican e se aclaran. Respecto da entrada, respecto do arranxo de friscos, isto, claro, non está contemplado, señor Durán, porque que isto surgeu estes meses. Foron ver a estrada a miña compañera e dixo, mira, hai este problema, claro. O presuposto é unha estimación, non todo se contempla, pero bueno, xa lle digo, como somos responsables e xa contábamos que íbamos ter remanente positivo, non porque o invente, sino polo que lle digo, xa vai contemplado na documentación do presuposto, pois facémolo desa maneira. En principio nada máis, se usted ten algunha lindeza máis que dedicarnos, pois ya aclararei no seguinte turno. Señora Concelleira do PSOE. Bueno, pois efectivamente, como estaba dicindo o meu compañeiro, a estrada de Friscos apareceu de 5 meses para aquí, o sea, non a podíamos haber incluído no presuposto porque non existía o problema. E, bueno, vese que un muro acaba de ceder, bueno, hai un tempo que cedeu, se están facendo todos os informes para poder levar a cabo o seu arranxo e por eso se levan neste remanente. E, bueno, o saneamento do Conchido, sí, se leva traballando un tempo, unha obra complexa e, bueno, a vamos a facer agora con todos os informes técnicos tamén necesarios e eu creo que é unha maneira de facer política pois sana e boa, porque é o que decía un pouco o meu compañeiro de Facenda, todos os concellos utilizan o remanente para facer obras, non é nada novo e evidentemente se superamos que íbamos a ter un remanente negativo non poderíamos ter estas valoracións, pero como sabemos que iba a ser positivo, pois decidimos invertilo aí, xa que nós evidentemente somos o goberno e é o noso deber. Señora Concelleira do BNG. Eu nada, eu simplemente, digamos que felicitar ao Concelleiro de Facenda e ao interventor, porque penso que fa un equipo de 10, non de 12, porque xa non é cuestión de que teñamos un remanente positivo, que o temos, sino que tamén a hora do reparto deste remanente nun cuadripartito fan que todo sea moi fácil e ao mesmo tempo que sea para obras que abarcan, como podedes ver, que abranguen todas as concellarías, obras que son moi solicitadas por toda a veciñanza e, polo tanto, eu penso que é algo moi positivo. Señor Concelleiro, portavoz de Nos Pobra. Bueno, creo que xa está contestado, pero é evidente que canto máis, se tiramos máis remanente, máis obras traeríamos e que quedan moitísimas outras pendentes por facer e que no momento os orzamentos fixemos o que podemos co que tiñamos naquele momento, non? Pero bueno,
Eu solamente me vou centrar un pouco no xamento do Conchido porque isto xa se leva traballando xa desde o mandato anterior ou incluso antes, e vou explicar un pouco. Eu non recordo se veu algún crédito, a verdade que non recordo ahora mismo. Sí que foi 2 veces no complementario da Diputación, foi 2 veces. E nunha delas todavía non tiñamos os permisos necesarios. O que se retrasou, quero recordar que foi o do urbanismo. Se necesita un urbanismo, aguas de Galicia e costas. Non sei se tiñamos, porque costou bastante traballo conseguir as autorizacións de todos os veciños e veciñas que teñen que ceder o paso, porque aquí a problemática desta obra, supoño que coñece, é que a rede de saneamento vai pola propia praia dentro do dominio público marítimo terrestre, e hoxe en día Costas non autoriza ninguna instalación deste estilo dentro do dominio público marítimo terrestre. Entonces era imposible, bueno, tampouco era unha opción que nos gustara, que o que se pretendía era retiralo do que é a praia, e polo tanto era unha acción complexa, un proxecto complexo conseguir retirar isto e tendo que atravesar por as fincas, as propiedades e incluso pois os garaxes de algún veciño para conectar co rede de saneamento. A nós nos gustaría telo feito moito antes porque é un auténtico quebradeiro de cabeza e aparte incluso xerera pois malestar entre o Concello veciño de Boiro e nós, porque quen mantén o bombeo a donde vai Boiro, cada vez que hai un problema no bombeo se manifesta no Concello da Pobra, e é, bueno, pois, unha situación que queremos evitar o antes posible. E, bueno, foron esas as circunstancias que nos levaron a que a día de hoxe todavía non este feito. E a diferencia de prezo, seguramente sí, a autorización, evidentemente, como todo, cada vez pois van subindo, pero tamén é porque, bueno, se completa coa actuación de pavimentación, que nun momento se retirou, e ao final se completa e se irá a unir ca pavimentación que fixemos fai pouco no Conchido, desde a última pavimentación hasta o límite co Concello de Boiro. Señor concelleiro, portavoz do PP. No, remarcar lo mismo, decir, oye, que nos parece bien las obras, pero que lo que no nos parece bien es la dilación en la realización de las obras. Si hay problemas de permisos me parece muy bien, decir, oye, todo tendrá su lógica y su explicación, pero entonces lo que no tiene sentido es que se haya traído a pleno realizar una obra cuando no estaba en la disponibilidad o en la posibilidad de realizarla. A ver si de esta conseguimos realizarla por el bien de los vecinos. Señor concelleiro de Facenda. Sí, bueno, nada máis, agradecer o voto a favor, decir que sí, as obras intentaremos que vayan pa diante, sobre todo aquelas que están pendientes. De feito, unha das cousas que nos marcamos como goberno cando chegamos, eu sempre dixen, os meus compañeros poden dicilo, a necesidade de ter un técnico para o tema das contratacións, de aí que hoxe podamos contar con Emilio, que tamén fai un moi bo traballo. Entonces creo que se está poñendo varias cousas, varias obras que estaban pendentes de licitar ao día, entonces, bueno, creo que irán pa diante. Si que é verdad que eu sempre lle dixen e doulle a razón ao señor Durán que a veces tiñan cierto retraso, eu teño criticado, pero bueno, eu cando cheguei dixen hai que poñer solución, a solución é tendo personal adecuado, e bueno, esperemos que agora vayan indo para adiante. Entonces, bueno, nada máis. Bueno, pois vamos a proceder logo á votación. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 6, aprobación provisional de suplemento de crédito 01/2024. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, este é un punto moi parecido ao anterior que vimos a debatir, ca única diferencia de que o anterior foi un crédito extraordinario, é dicir, non existía esa partida no presuposto, e agora o que aprobamos é un suplemento. Recóllese no mismo artigo da lei, no 177, e o suplemento quere dicir que son partidas que existen e quedaron sin crédito, ou simplemente se suplementan pois para poder realizar máis actividades ou para completar certo crédito para acabar de facer esas actividades. Moitas delas contan aínda con partida, pero bueno, o que se quere é facer algunha actividade posiblemente a maiores ou ter algunha cousa a maiores. Por exemplo, a primeira, material para a policía, xa había unha partida para material de policía, xa se foi gastando unha parte, ainda queda algo, pero bueno, consideramos que hai que ter máis material, entonces pois se suplementa, por poñer un exemplo. Aquí a máis curiosa que ustedes defenden, aínda que é un perjuicio para o Concello, pero bueno, entendo que o teñen que defender porque tamén son da mesma cor do partido que o goberna, o pago do canon das depuradoras, que aquí se ten debatido, que é un auténtico roubo aos concellos. Nós xa tuvemos que contemplar unha partida neste ano no presuposto de 84.000 euros, que con 84.000 euros eu en deportes faría estragos, pero non os podo destinar a eso, os teño que destinar a pagar este canon para financiar a
á Xunta. E, bueno, pois chegounos unha liquidación do ano pasado polos meses máis chuviosos. E, bueno, pois hai que poñer 180.000 euros que se podrían destinar a outra cousa para o benestar dos veciños, que a mí me daría igual pagarlo se non lo devolveran ou nos viñera no fondo de compensación ou noutras partidas unha cuantía similar, pero, bueno, non é o caso. Entendo que hai que pagar teñen que pagar outras cousas e presumir deso. E, bueno, se teñen algunha dúda con algunha das cuantías, pois ou ya se explicou o concelleiro que da área que o suplementa. Pero, bueno, nada, o total do suplemento son 148.900 euros e se financia tamén co remanente de tesorería do 1,5 millón que comentei antes. Neste primeiro turno, nada máis. Sí, perdón, 148.900 euros, sí. 648.900, sí, gracias, señor Durán, moitas gracias. Moitas gracias. Tengan agora a palabra a señora concelleira do PSOE, Patricia Orozco. Bueno, eu creo que Eloi o acaba de explicar ben. Eu despois, se eles teñen algunha dúbida en algunha partida que se suplementa que me corresponda a min, pois o aclaro no segundo turno. Señora concelleira, portavoz do BNG. Bueno, como ben explicou, isto é un suplemento porque serán partidas que xa existían e nos as concellarías que nos corresponden pois vamos suplementar o que é mantemento dos centros educativos con 10.000 euros. Isto concretamente temos pensado que sea para unha actuación o que encadreche. Xa ano pasado, se ben recordades, tiñamos no remanente o que era 15.000 euros para o patio de Cadreche, que non se pudo executar, non porque dera tempo, sino porque o sitio e as condicións onde se iba a facer non cumplía o que era pois as normas de que é seguridade e pois neste momento consideramos que se vai a cambiar un pouco que é a ubicación e aí pois podemos a executalo. Despois hai outra partida para suplementar en participación veciñal o que son as actividades. Como ben sabedes, o orzamento eran 25.000 euros, pero estivemos mantendo actividades, sobre todo obradoiros vinculados a artesáns ao longo de todos estes meses que se van a retomar despois no inverno. Entonces tamén tiñamos solicitudes para facer actividades ao longo de Nadal, que é tamén esa partida de 6.000 euros que se vai suplementar. E despois a cantidade, digamos que máis grosa do remanente que corresponde, que son perto de 40.000, quero lembrar de memoria euros, pois vai todo para que promoción económica. Si é certo que promoción económica de todas as concellarías que estou citando é a que ten orzamento máis grande, son 145.000 euros, pero tamén é ben certo que ao longo de todos estes meses, pois, digamos que foron surdindo proxectos que non estaban xa programados dende o ano anterior, senón que se foron programando ao longo destes meses, como pode ser a solicitude dunha subvención nominativa que vamos traer aquí, ou, por exemplo, participar nun programa para definir o que é unha estrategia que é da Fundación Ría, onde se vai a lanzar un concurso de ideas para todo o que é a zona, o frente marítimo, onde está situado o que é o mercadillo. Entón, nos consideramos que precisamos suplementar pois o que son esta área. Tamén vamos a suplementar o que é a dedicación que había no coworking, que si mal non recordo eran 6.000 e pico de euros, e precisamos suplementala porque neste momento o coworking ten moitísima actividade, todos os postos fixos están cubertos e temos máis solicitudes, de postos nómades e incluso pois empresas que están en preincubación. E tamén estamos no momento en que sacamos a licitación o que era asistencia técnica e entón vamos a asumir unha serie de gastos que se xeraron arredor deso. Señor concelleiro, portavoz de Nos Pobres. Ben, pois, con este punto vemos a totalidade do que se pode dedicar o remanente no noso concello e, pois, destacando tamén as áreas aquelas que teñen que ver ca xestión de Nos Pobra, pois está a seguridade e orde público que xestiona directamente o alcalde, donde levamos dúas partidas, unha de investimentos de 20.000 euros e outra de 8.000 que se investirán pois, dentro desa área. Levamos 12.000 euros para información e promoción turística. E tamén, bueno, as partidas de Administración Xeral, que son para reforzar a partida de estudios e proxectos técnicos, que estamos nun momento que estamos necesitando contratacións externas para levar a cabo moitos traballos dese estilo, moitos de obras de outro estilo, pero tamén de licitacións como vai poder ser a que temos que facer da recollida de lixo, do abastecemento, saneamento, bueno, moitísimos traballos que obrigan a reforzar esa partida. E 20.000 euros de horas extras que están moi tamén relacionados co que son as áreas que levan Nos Pobra, que é seguridade e orde público, porque
e o que é a Brigada de Obras, porque realmente moitas das actividades que se organizan desde outras concellerías, desde cultura, desde deporte, desde calquera actividade cultural que se organiza no exterior, require sempre destas horas extras de policía e dos traballos da Brigada, que sempre agradecemos, non, que teñen que traballar moitas veces en fin de semana, porque nos últimos anos a verdade é que a actividade cultural e de todo tipo se ten incrementado moitísimo no noso Concello. E, bueno, maiores levamos 4.000 euros tamén para medio ambiente, que, claro, o que decía antes, se no orzamento tiveramos máis hubiéramos metido en cada unha destas actuacións. Pero ahora que dispoñemos deste remanente, pois podemos permitirnos incrementar partidas que non chegaban cos orzamentos e que non nos permitían facer todo aquilo que tiñamos previsto. Señor concelleiro, portavoz do PP. Bien, bueno, nosotros así que como el otro, en el punto anterior estábamos de acuerdo, en este no estamos de acuerdo. Realmente, oye, nos parece bien que se gaste el dinero que es de todos los contribuyentes, pero entendemos que se tiene que gastar con rigurosidad y sobre todo con cautela. Miren, si la Xunta nos cobra 180.000 euros por meter agua dulce, agua de pluviales en la depuradora, es lógico. El tratamiento de depuración alguien tiene que pagarlo. Lo que no es lógico es que ustedes no contemplen una partida para hacer actuaciones para ir eliminando, ya no digo de forma total, pero sí de forma puntual aquellas zonas o aquellas conexiones donde se puede eliminar y ir rebajando ese coste que tenemos que soportar, porque eso lo vamos a tener que soportar siempre. Ahora ustedes se salvan siempre con la historia de la Xunta, que no cobre, pero oiga, el que contamina paga, y si es el Ayuntamiento tendrá que pagar. Y si no, lo que tendrá que hacer es las actuaciones necesarias para evitarlo, que es lo que ustedes no hacen. Bien, tiene otra partida de 140.000 euros para las fiestas de, como lo explicaban el otro día, más o menos que calculan 70.000 euros para los pincheiros, 70.000 euros para el Nazareno. Lo curioso es que el año pasado las fiestas de los pincheiros del Nazareno, el Ayuntamiento de la Puebla de Caramiñá, le costaron 55.000 euros cada una, es lo que aportó. En total 110.000. Este año, entre estos 140.000 más los 20.000 que ya se aprobaron los presupuestos, bueno, 25 que ustedes creo que han reducido a 20, por lo que nos han comentado, de los presupuestos estamos en 180, más la contratación de la persona que ustedes decían que era necesaria para gestionar todo esto que para ustedes es desconocido, pues estamos en 190. Es decir, pasamos de un coste de 110.000 euros a 190.000 euros para tener lo mismo cuando las fiestas, creo que todo el mundo a nivel general, dentro de la singularidad de cada uno, pues estaba satisfecho con la realización de las mismas. Es decir, pagamos por lo mismo pues casi el doble. Y ustedes están contentos por ello. Están contentos de pagar, 20.000 euros, de horas extras, pero a mayores de las que estaban presupuestadas en el presupuesto, que ya era una cantidad pues bastante alta. Y creo que eso lo que delimita o lo que determina es cómo tienen ustedes la forma de gestionar. Esto no es más que meternos en gastos continuos, incrementar la partida de gastos, con lo que al final detraemos partidas de actuaciones que son necesarias para nuestros vecinos y que realmente además lo que vemos es que es una inercia continua de despilfarro que creemos que no es lo adecuado para nuestro municipio. Señor concelleiro de Facenda. Bien, bueno, eu respeto a opinión do señor Durán, faltaría máis, non estou de acordo con él, porque claro, cando se fala de rigurosidade, prácticamente, así como van entrando facturas, todas contan con partida fragmentaria, iso é riguroso. O que non é ser riguroso é cando, se aquí tuviéramos que estar tendo seguido recoñecementos extrajudiciais, que como ten pasado e pasan algúns concellos. Entonces, hasta aquí, desde que estou aquí de Concello de Facenda, dígame usted que trouxáramos ningún. Por lo tanto, eso é ser riguroso. Non se equivoque, eso é ser riguroso. Eso é ser riguroso. Usted dixo que hai que ser riguroso. Xa estou dicindo que o somos. Estou poñendo exemplo. Outra cosa que non lle gusta o exemplo. Ben, en canto rigurosidade, falando desto tamén, remanente positivo. É dicir, se non fóramos rigurosos non habría un remanente positivo. Respecto do canon, eu vou aclarar un tema co canon da agua. O canon grava dúas cousas. O exceso de agua que entra, agua non contaminación, é a contaminación. A nos por contaminación o canon é cero,
Donde nos gran é polo exceso que chega de agua. Claro, tes un mes de outubro chovendo todos os días, home, exceso vai haber a narices. É imposible que non chegue, pero a Xunta cho cobra igual. E, por cierto, máis curioso que a FEGAN, donde ustedes forman parte, que teñen a vicepresidencia, creo, teñen algún puesto, claro, non está de acordo. A FEGAN, en general, donde ustedes están representados. Pero ustedes aquí o defenden, pois alegremente. Bueno, pois non pasa nada. Ustedes sabrán. Respecto das horas extras, mira, o fin de semana pasado eu celebrei unha actividade deportiva, os pincheiros tamén creo que celebraron a churrascada e a sardiñada, e claro, o persoal municipal tuvo que montar todo pola mañán e non o desmontou pois hasta a noite, porque o de deportes foi o da Nedia, se non me equivoco. Entonces, claro, iso hai que pagalo. Usted dirá, páganse horas extras? Sí, páganse horas extras, pero esa xente hai que pagar. E se usted me pregunta se iso podíamos facer Señor Concellero, vaya rematando. Si, rematou, alcalde. Se usted me pregunta se se podía facer de outra maneira, eu en deportes sí que lle pidín a técnico que mirara por unha empresa privada que pudera facer eso para non cargar aos servicios municipales, e sabes a sorpresa que me sale máis caro que teria que pagar as horas extras. Entonces, pois por eso facemos desa maneira. Usted o faría doutra, nós facémoslo desta, pero non somos rigurosos, non se equivoque. Señora Concellera do PSOE. Bueno, eu respeto a túa opinión igualmente, aunque tampouco estou de acordo, e tampouco me gusta que utilices a palabra despilfarro, porque considero que non estamos despilfarrando. Sobre todo, llevo a explicar, con 55.000 euros as comisións non facían as festas, nin as dos pincheiros, nin as do Nazareno. Non as facían. Nós nos reunimos con eles, vos igual non, pero nós sí. Entonces, como non eran capaces de asumir unhas festas con 55.000 euros, porque é inviable facer unhas festas con eses cartos, pois entonces nós decidimos poñer esta partida e levar as festas adiante con este suplemento de crédito. Eu penso que todos queredes que haxa as festas na Pobra do Caramiñal e que os concellos cada vez están asumindo en todos os lados facer as festas do seu pobo. Entonces, nós, despois de estar traballando cas comisións uns anos e ver varias formas de axudalos, decidimos este ano facer esta. Evidentemente, como dixo antes, usted o reconoceu que todo vai subindo, non? Os proxectos das obras tamén non se fixeron outros anos e agora están, pois, no de festexos igual. Todo vai subindo, cada ano todo está máis caro e as persoas teñen que cobrar. Entonces, sí, se vai a gastar 140.000 euros nas festas. E bueno, non se crea que se gastaban solo 55.000 euros, se gastaban 55.000 euros, máis o que poñía a comisión, máis o que se poñía o personal humano que se poñía do Concello, que era moito. Entonces, bueno, máis ou menos ao final veñen salindo un pouco no mismo que estábamos gastando. O que pasa que agora suplementamos esta partida e parece que vamos a gastar máis, pero ao final, se botamos contas cara ao ano pasado, máis ou menos vai a ir por aí. Pero bueno, é un acordo que chegamos, en todo caso, coas comisións, porque eles non son capaces de seguir pedindo por as portas. Creemos que non é a maneira de continuar, entonces creemos que hai que apoialos e hai que botar man das festas da Pobra do Caramiñal. Señora Concellera, portavoz do BNG. Sí, bueno, eu penso que hai que ser tamén bastante riguroso ca linguaxe, e tal vez o término que vostede empregou non é aceitado, porque nós sí que somos moi rigurosos a todos os niveis, o sea, a nivel legal, a nivel que aquí todas as facturas se pagan e, como ben dixo o Concelleiro de Facenda, non hai recoñecemento extrajudicial de crédito, non, todas se pagan. E é máis, non é que sexamos xa rigurosos, senón que como vos galegos somos moi aforradoriños, que incluso non se gasta todo o remanente, senón que queda aí no peto para o que poda pasar. Coa atención ás horas extras, claro, eu creo que a cuestión non é que facemos moitas horas extras, porque o que está claro é que a sociedade que está actualmente, incluso as actividades e servicios que temos, requiren de horas extras. Ao mellor o problema está en que as horas extras, que cando menos están por lei estipuladas, non son aceitadas. Así, neste momento, como ben sabedes, a nivel estatal, porque non sei, non temos competencias, pois se está debatindo tanto coa patronal como cos agentes sociais e o goberno, pois ao mellor unha reforma do que é a xornada laboral e tamén pois, digamos que adecuar moito máis a realidade que hai tanto económica ou de servizos o que é a cuestión das horas extras. Señor Concelleiro, portavoz de Nos Pobra. Ben, se explicou tamén un pouco o Concello de Facenda, pero non é quen contamina paga o principio que se aplica no tema da depuradora.
realmente é unha imposición que venden de a Xunta e nos din que ahora van a facer eso. A diferencia entre a agua que se consume na pobre e a que chega a depuradora, que chega máis, pois esa diferencia quen se fai cargo é o Concello. E eu garantizo que non é o Concello o único responsable. Non son os espazos públicos os únicos responsables. Non. Moitísimas empresas teñen conectadas as súas esplanadas á rede de saneamento. En algún caso, incluso por requerimento do Concello. Porque si son esplanadas onde se traballa, onde hai pois, restos de hidrocarburos, restos de peixe, restos de tal, teñen que ir efectivamente a depuradora. Isto, ao final, o que nos levará será a ter que, non sei, solicitar as empresas que teñan instalado un medidor de agua que consumen e da que verten e poñerlle un imposto tamén para que paguen, porque non é xusto que paguemos todos cando hai empresas que producen e, de feito, detectamos un problema na rede que vende o polígono que cada vez ven máis cargada de auga e iso é por este motivo, que non é ni bo nin malo, é necesario, porque non podemos tampouco consentir que esas augas acaben no medio público, porque ao final son sancións que nos veñen de Aguas de Galicia. E entonces, claro, efectivamente que queremos facer obras para intentar instalar a rede separativa. A rede separativa é, non vou dicir unha utopía, pero é un objetivo moi complicado de conseguir no noso Concello a día de hoxe. Sí que vou dar razón de que temos que empezar a facer obras e, de feito, temos algunha que se estudiou desde a Consellería de Medio Ambiente que lle propondremos a Consellería de Obras moi sinxela e que nos permitirá pues, aliviar un pouco. Pero isto, efectivamente, vai a seguir durante moito tempo, durante moitos anos. E pues, é unha decisión arbitraria da Xunta que os concellos non nos queda máis remedio que asumir, os concellos que, evidentemente, que xestiona a Xunta a depuradora. Pero non nos queda máis remedio que incluílo no suplemento de crédito e con toda a rigurosidade e cautela necesaria. Co tema das festas, se explicou tamén un pouco Concello, pero a mí tamén me gustaría engadir algo máis. Os veciños e veciñas non teñen que facer donativos ás comisións de festas. Pois tamén unha maneira de aliviar un pouco a presión sobre a veciñanza nun momento pois, que a crisis vai mellorando, pero ainda sigue estando vixente. Que é un gasto superior para o Concello? Sabe que eso pasa en moitos concellos. Non se pide polas casas e quen aporta todo é a administración municipal. Entonces, bueno, hai que ir cambiando, hai que ir adaptándose aos novos tempos, que a fórmula pode ser outra. Sí, seguramente, e ao mellor non estamos plenamente... Señor Concellero, vaya rematando. Sí, satisfeitas do acordado este ano, pero, bueno, as festas hai que celebralas e confiamos en que dende a Consellería de Cultura van a ser un total éxito. Señor Concellero, portavoz do PP. Bien, primero, yo no he puesto en duda que no se paguen las facturas. En ningún momento. Son ustedes los que nos dicen que, oiga, cumplimos los plazos, pagamos, es que entiendo que cumplen la normativa. Yo no he puesto nunca en duda ese tema que ustedes me dicen. Yo lo que pongo en duda, y digo, falta de rigurosidad y falta de tal, es en gastar dinero en cosas que no debemos gastarlo, o actuar en otras actuaciones que para nosotros son más importantes. Volvemos al mismo tema. Hay que pagar por el agua que se contamina, el origen será el que sea, pero lo que no podemos es seguir con el planteamiento de no hacer nada para evitarlo. Habrá que hacer lo que haya que hacer, pero en un año no han traído aquí ninguna actuación. Tengo muy claro que el 100% será imposible, creo que eso lo tenemos todos muy claro, pero creo que también tenemos todos muy claro que es importante el porcentaje que podemos reducir. Y cuanto antes empecemos a actuar, antes acabaremos corrigiendo. Y antes bajaremos el importe de lo que tenemos que pagar. Pero bueno, ustedes están en la dinámica de, oye, pagamos, protestamos y no hacemos nada. Y nosotros estamos en la dinámica de hay que hacer las cosas que hay que hacer para evitar estos gastos, porque si no es un gasto que no repercute y no nos beneficia en nada. En cuanto a las fiestas, miren, creo que el año pasado no hubo petitorio por las casas. Y ustedes le dieron a las comisiones de fiestas 55.000 euros a cada una. Y las fiestas se hicieron durante 4 días. Es decir, lo mismo que se hace este año. No es un problema de pedir por las casas, no es un problema de tal, que el coste ha subido sin duda y que probablemente, oye, en vez de 55 habría que darle un importe más alto, no los 25.000 euros que pusieron ustedes en los presupuestos, que es curiosísimo, pero bueno, a menos que tuvieran otra idea, no lo sé, es decir, yo en aquel momento ustedes no hablaron de esta idea. Sí que lo que nosotros criticamos es que el cambio de modelo que ustedes proponen, que me parece muy bien, que, oye, son ustedes, gobierno, tienen mayoría para cambiarlo y es lícito hacer los cambios que quieran, como si quieren cambiar, como planteaba antes la portavoz del BNG, las fechas y todo este tema, oye, son libres de hacerlo, cada uno tiene sus opiniones al respecto, pero sí que lo que sí es cierto es que pasamos de costarnos 105.000 euros, perdón, a 110.000 a 190.000, un 70% más, por el cambio suyo de planteamiento. Porque, oye, el petitorio ya no se hacía, las fiestas eran 4 días,
Habrá personas que le gustaran o no le gustaran, igual que habrá personas a las que le guste o no le guste un nuevo planteamiento, pero la realidad es que las fiestas siguen siendo un referente local, un referente comarcal, y seguimos entendiendo que hay que apoyarlas, pero sí que lo que hay que hacerlas es de forma rigurosa en el tema del gasto. Y en cuanto a las horas extras, mire, yo como empresario tengo claro, y como cualquiera me parece que, oye, a la gente que trabaja hay que pagarle, ¿eh? Señor concelleiro, vaya rematando, por favor. En alguna favor. ocasión nos dice que parece que no queremos que se pague. Pero sí que lo que queremos es que tiene que haber una organización suficiente para no tener que pagar horas extras. Porque incluso, miren ustedes, creo que es mejor, si hace falta, contratar a una persona, contratar a 2 personas más, que tener el volumen de horas extras que nosotros tenemos al año, que sería lo justo y razonable. No justificarnos en las horas extras que tenemos, y sobre todo, para evitar las horas extras, incluso a lo mejor tenemos que organizar el trabajo de otra forma para que no sean tantas horas extras. Ahora, ustedes al final se justifican siempre en la misma dinámica y con eso se quedan contentos, pero la realidad es que otra forma de hacer las cosas permitiría que, oye, irnos ahorrando dinero no de forma inmediata, pero sí de forma paulatina, y que ese dinero serviría para hacer otro tipo de actuaciones que sin duda son muy necesarias. Por favor, señor concelleiro. Bueno, vai a finalizar o señor concelleiro de Facenda. Ben, nada, simplemente moi rápido. Sí, cando usted, xa sei que usted non pagou do pago de facturas, eu puxenlo de exemplo de que cando usted nos di que non somos rigurosos, estou dicindo que sí, puxenlo de exemplo, non dixen que usted dixera que non pagáramos facturas. Respecto do canon, é algo que non vamos estar de acordo, pero, bueno, sí que teña claro que si usted, yo teño moitas veces, usted fora alcalde, eu estuvera aí a seu lado como concelleiro de Facenda en vez de estar neste, estaríamos descontentos con isto. A única diferencia é que usted iría á xunta, como vamos nós, protestaría e lle compensarían de alguma maneira. A nós eso non nos lo fan, esa é a única diferencia, pero bueno, temos esa desgracia, non lle temos que facer. Respecto das horas extras, usted di contratar personal ten que estar primeiro na plantilla como vacante para poder contratalo, e a contratación é bastante máis cara que as horas extras, usted debería calculalo. E por último, respecto das festas, eu non me quero meter neste tema, simplemente decir que o cambio de modelo veu solo porque non é o mismo que o Concello colabore e poña unha cantidad X do total a que o Concello asuma un 70% do coste total. A partir de aí xa non é unha colaboración, xa é directamente unha organización. Polo tanto, o cambio veu directamente solo pola baixada dos ingresos da propia comisión, que é normal cando non sales a pedir, que teñen todo o dereito a non facelo. Entonces, simplemente houve ese cambio e organizouse de outra maneira. Eu estou seguro que a miña compañera vai facer unha moi boas festas xunto cas 2 comisións. Eu deso non teño ningún tipo de dúbida. E respecto dos 140.000, bueno, teña usted en conta que o Concello xa viña organizando os venres, polo tanto, aí xa había un coste económico, e como lle dixeron tamén un coste de elementos humanos e materiales. En principio, o último tamén que quería comentar, que non o comentei, tamén vai para a débeda pública, vai tamén un suplemento de 387.283, e isto ven porque da liquidación dos presupostos do Estado do ano 22, pois nos corresponden 447.283 euros, dos cales 60.000 si xa estaban contemplados e previstos, e o que non estaba previsto a lei de estabilidade o que che di é que o que non teñas previsto como ingreso, sempre que teñas débeda, te lo que destinar a débeda. Por lo tanto, ben vida esta liquidación, xa podían outras administracións aprender neste caso do Estado. Señor concelleiro, vai rematando. Nada, pois vai servir, pois xa había unha partida, creo que era de 200.000 euros para esta finalidade, vai se ver incrementada nestes 387.283. E moitas gracias. Bueno, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 6 abstencións. Pasamos ao punto 7, aprobación provisional de crédito extraordinario 02/24 e aprobación de modificación da base de execución número 39. Ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente. Ben, pois esta é unha modificación tamén orzamentaria, pero como único objetivo que ten é o que ven explicado na proposta, é unha subvención nominativa para a Asociación de Empresarios, Comerciantes e Traballadores Autónomos da Pobra do Caramiñal, e que ten como objetivo manter a colaboración que levamos con esta entidade dende prácticamente 2022 para intentar xa constituir definitivamente a comunidade enerxética local.
que esperemos que se constitúa antes de que remate este ano, porque tamén si anuncio que a propia asociación conseguiu unha subvención do INEGA para todos os traballos tamén de técnicos que son necesarios, que non podemos realizar nin dende o Concello, nin de asociación, sino que é necesario contratar empresas especializadas que podan facernos un estudio daquelas cubertas, daquelas superficies das que dispón o Concello onde se poden instalar paneis solares e outras actuacións que se van a desenvolver relacionadas todos co aforro enerxético e coa transición ecolóxica. Non sei, se ten algunha dúbida, pois podemos explicar, pero, bueno, esa subvención, por certo, remata o prazo 30 de setembro, co cal, nesa data, terá que estar constituída a comunidade enerxética e terá que empezar a funcionar o antes posible. Hai unha liña de subvencións tamén do IDAE que permite presentarse para as instalacións deste tipo que comentaba, non só placas solares, sino tamén sustitucións de caldeiras ou envolventes térmicas, outro tipo, e que, bueno, se publicou o 25 de xullo no BOE e xa acabo de enterarme fai uns minutos de que xa se abriu tamén o prazo para presentarse. Entonces, urxente que contemos cun proxecto para poder presentarnos e conseguir estes fondos. E, bueno, pois con esta subvención vamos a seguir contando co traballo e colaboración da Asociación de Empresarios, pois en reunións, en dar a coñecer, sobre todo nos interesa moitísimo que fagan o traballo de conectar con todos os empresarios do Concello, con todas as empresas do Concello, con todos os establecementos hostaleiros e comercios que queran adherirse a comunidade enerxética, facer actividades de darlle publicidade, asistir a reunións de formación e todo o que é necesario para levar a cabo a constitución da comunidade enerxética local. Dice son 12.000 euros de subvención nominativa. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Concelleiro de Facenda, Eloi Sobrido. Nada, sí, gracias, alcalde. Nada, simplemente comentar que vou votar a favor. Ten a palabra a señora Concellera do PSOE. Eu igual, vamos a votar a favor. Señora Concelleira do BNG. Nós tamén votaremos a favor. Señor Concelleiro do PP. Nosotros vamos a votar a favor también, pero solo quería una aclaración. El importe de los 12.000 euros, porque yo entiendo que es una actuación importante, interesante, pero creo que el importe es muy escaso para lo que se pretende. No sé si es que es la asociación la que pidió 12.000 euros, no sé si es de un estudio que habéis hecho vosotros o si es algo... Me gustaría saber de dónde sale el importe de 12.000 euros, es decir, alguien tendrá que... el por qué, nada más. Porque entendemos que es una cantidad escasa para lo que se pretende. Ben, ten a palabra o señor Concelleiro de Medio Ambiente. Perdón, por empezar antes de que se me concedera. Bueno, efectivamente, podía ser máis, permitiría que destinara máis recursos da propia asociación a este traballo, pero, bueno, nós tamén temos que adaptarnos un pouco a disponibilidade que tiñamos dentro do remanente e, como vimos, pois, son moi amplio o abanico de cousas que se poden facer. De todas maneiras, lembro que teñen esa subvención concedida, que son 8.000 euros, tampouco é gran cousa da do IGAPE, pero, bueno, son 8.000 euros, que teñen que suplementar parte deles hasta os 11.000 e pico, que recordar, pero, bueno, aí é onde se van a facer os traballos técnicos de o que decía antes, non, dos estudios e todo isto. Isto é, pois, para que teñan posibilidades de ter persoas liberadas que participen, que traballen, que estén en disponibilidade, non simplemente os simples asociados, que ao final, pois, todos teñen que atender a súa empresa, como ben sabe, e non é de recibo nadie traballa gratuitamente, evidentemente. Pero sí, se cada se renovará, xa veremos. Bueno, unha vez que empece a funcionar a propia comunidade enerxética, en principio o aforro será xa o que permita a contratación de todo o persoal que se sea necesario para a súa propia xestión. Pero todavía son pasos que temos que dar. Señor Concelleiro de Facenda, señora Concelleira do PSOE, señora Concelleira do BNG, señor Concelleiro do PP. Pois se quer rematar, señor Concelleiro de Medio Ambiente. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Vamos agora ao punto 8. Aprobación provisional de suplemento de crédito 02/24 e aprobación de modificación da base de execución número 39. Non, este é o mismo. Non.
No, pensei que... No, vale, sí, é outros. Sí, era antes crédito e ora é suplemento, efectivamente. Pois ten a palabra a señora concelleira de Dinamización Económica do BNG. Ben, en este punto traemos o suplemento de crédito porque non sei se lembrades, xa creo que a primeiro de ano xa viñera a solicitude por parte da Cofradía de Pescadores dunha subvención nominativa donde aquela... Esperade que me está aclarando algo, puntualizando, que vou ter mala memoria o concelleiro de Facenda, me está dicindo febreiro, dixen primeiros de ano, Entón, bueno, como ben recordades, daquela presentan unha memoria, porque nós para aquela lle exiximos a presentación, a solicitude, a presentación da memoria de un estudio de viabilidade, donde o total do que solicitaban era 65.000 euros. Nós daquela, a disposición que había orzamentaria xera cunha subvención nominativa de desenvolvemento económico de 15.000 euros, por eso naquel momento lle demos 15.000 euros e ora consideramos importante suplementar con 40.000 euros máis. Por que suplementamos? Para nós, como ben dixemos naquel momento, a cofradía representa un sector estratégico no que é no noso concello. A situación sigue, non é que sigue, senón que neste momento incluso empeorou, ca baixa productividade que teñen por problemas o que poden ser pois estruturais, a propia contaminación de toda a ría, que a día de hoxe, por moito que a Xunta lle manden mostras de que como está a auga non obteñen resultados a que se debe, pois como ben decimos, a situación está igual, co cal se ve pois un pouco mermado o que son os seus ingresos. Moitas gracias. Señor concelleiro de VIPS. Ben, gracias, señor alcalde. Nada, eu simplemente comentar que vou votar a favor. Eu agradecer, digamos, a miña compañera. Eu teño que dicilo, bueno, isto como anécdota, se o podo contar. Cando trouxe a proposta, é verdad que hubo bastante debate por ser o que falamos sempre, unha competencia impropia, pero bueno, é verdad que é un sector importante. Bueno, pois ao final acabou nos convencendo con esa insistencia, lógicamente con un estudio económico matizado. Eu nada, pedir á administración que é competente, que coide das cofradías para non ternos que destinar 40.000 euros, bueno, 65.000 que é o que vamos a destinar, 65.000, eso, perdón, sí. 55.000, que lo podíamos destinar pues tranquilamente a otras cosas que sí son de competencia nuestra. Entonces nada, pues simplemente comentar eso. Gracias, Manolo. Moitas gracias. Señora concelleira do PSOE. Nos vamos a votar a favor. Señor concelleiro de Nos Pobra. Nós tamén vamos a votar a favor. Entendemos que isto non é algo que se pode manter no tempo. A cofradía non pode vivir das axudas do concello de onde é esa propia cofradía, pero si entendemos que é unha situación de emerxencia, que esa caída na produción é brutal, asusta, non? E preocupa moitísimo. Non é a primeira vez que se produce na historia, non? Xa hubo, cando se empezou aquí a producir as latas de atún, foi precisamente por unha caída enorme na produción de marisco, de berberecho e de mexillón e ameixa, non? Pero bueno, neste caso, pois reclamamos efectivamente esos estudios que eu non sei se existen ou non, e que ten que ser un estudio integral, porque se fala de contaminación, pero hai tamén infraestructuras que teñen os seus efectos sobre os bancos marisqueiros, e intentar que se rexenere de alguma maneira, que está claro que vivimos nun entorno privilexiado, nun ecosistema que sempre foi tremendamente produtivo e que hoxe en día pois asusta, non? Quero lembrar que no ano 2022 pois se extraeron 700 kilos de berberecho da praia dos Areos, cando eso era algo que se superaba nun só día, non? Para botarse a temblar e pensando nesas cifras. En todo caso, nos vamos a apoiar nos gastos de funcionamento para que podan seguir cas súas tarefas de vigilancia, de regeneración e todo o que realiza a cofradía, e, bueno, coa esperanza de que se esa última vez que necesitan desta axuda extraordinaria por parte do Concello. Podremos axudarlle en outras cousas, pero esperemos que non sexa por este motivo. Señor concelleiro do PP. Bien, nosotros tamén vamos a votar a favor, porque entendemos que, oye, en las circunstancias peculiares y especiales en las que estamos viviendo, pues hay que ayudar. Pero sí que entendemos que, bueno, no lo sabemos, yo es casi una pregunta que les hago, porque habrán ustedes más conversaciones con ellos, es decir, tal como viene en la memoria que se adjunta es para cubrir el déficit que tienen,
de los 65.000 euros, ¿no? Que es la propuesta que ellos traen. Me supongo que tendrán una memoria que han juntado. Pero yo creo que lo que tienen que, un poco en la línea de lo que decía el portavoz de Nos Pobra, tienen que empezar a pensar que probablemente no tiene que ser un tema de cubrir un déficit, sino que tienen que aprovechar los recursos para reestructurar su estructura, porque esto puede, este año tampoco no va a ser una bonanza. No sabemos lo que ocurrirá el que viene, pero sí que es cierto que tienen que empezar a lo mejor plantear sobre la circunstancia de una forma distinta y no que es algo puntual, sino que a lo mejor puede ser algo estructural y aprovechar los recursos y sobre todo la generosidad de la corporación local para que ir haciendo ese trabajo que realmente es ingrato, pero que a lo mejor es necesario. Moitas grazas. Señora Concellera BNG. Sí. Vamos a ver, dende o primer momento que a cofradía nos solicita o que esta subvención nominativa, nós por eso dixemos que presentaron o que era unha memoria e un plan de viabilidade, porque tiñamos claro que isto ten que ser un pouco que extraordinario e que si é certo, como decía o Concelleiro de Facenda, que estamos asumindo competencias impropias, porque quen ten as propias competencias que a Consellería do Mar, pois non fai nada ou case nada. Nese momento nos reunimos permanentemente con eles, porque estamos analizando o que é a situación e tanto o que o personal do propio Cabildo están realizando viaxes, porque están estudiando o que é diversificar o que é o produto, diversificar a comercialización ou incluso poder chegar a facer outros servicios vinculados co mar. Isto é o que fai, digamos que o Concello, como axente dinamizador e que atendendo a nosa responsabilidade pola preocupación que temos a cofradía. A cofradía neste momento que está facendo, xa dixo aquel momento, unha reducción de gastos, fixe un primeiro ERTE, ora está con un segundo ERTE, donde se pasa de 4 vixiantes a 2 vixiantes, donde quedan ca asistencia técnica e só quedan con unha administrativa. Polo tanto, eles sí que están tomando medidas a veces frustrantes e toman medidas porque quen ten as competencias non as toma. Eles onte me comentaban que a Conselleiro do Mar, o director xeral, a través do director xeral, lle dixo a primeiros de xaneiro que vendo que a situación era preocupante e a parte problemática, que iba a publicar unhas axudas que se publicaron o 23 de xullo, dándolle unha semana, habendo un festivo polo medio, para presentar o que era toda a documentación, tendo un ERTE, e a maiores estas axudas se basan na mortandade por cuestións ou fenómenos moi concretos, cando aquí entonces se dá a diferencia de que hai cofradías que poden ter axudas de 17.000 euros e cofradías como a nosa, estando en peor situación, 4.000 euros. E como eles ben explicaban, isto é porque as axudas non son coherentes, porque van relacionadas ca mortandade e non ca baixa productividade. Polo tanto, nos insistimos que nos preocupa que para nós é un sector, o sector do mar, estratégico e como organización o que son a cofradía, que son de dereito público, son organizacións importantes, sobre todo para a xestión do mar. Eles decían que estaban moi preocupados porque por outras costas do Estado español xa se estaba dando bancos marisqueiros para que explotaran empresas privadas 2.000 metros a 35 euros anuais, por exemplo. Esa é a política que ven e a que lle temos medo e por eso nos diferenciamos un de outros. E eu non quero rematar sin felicitar tamén a propia Cofradía de Pescadores, porque non sei se saberedes, pero 28 de setembro cumplen 100 anos. Moitas grazas, señor concelleiro de VIPS, do PSOE, señora concelleira do PSOE, señor concelleiro de Nos Pobra, señor concelleiro do PP. Pois remata, si quere, a señora concelleira do BNG. Si ten algo que decir. Eu simplemente, si todos vamos a votar a favor, agradecer este apoio unánime o que a cofradía, pero que se debe traducir con accións reais. Polo tanto, vostedes que son do mesmo partido do que goberna da Xunta, pois falar co conselleiro do Mar ou cando menos que faga políticas máis activas que sean coherentes para a defensa dese sector. Outro exemplo máis, eles teñen que asumir o que é a vixiancia e vos sabedes que isto va por convenio que rematou en xullo e o ano pasado a Consellería, sabendo que non tiñan o mellor orzamento para asumir todo o gasto do que son os vixiantes, lanza os convenios en decembro. Agardemos que este ano non se produzca a mesma situación. Que eso tamén fai, ese tipo de políticas é o que fai que a cofradía neste momento este nesta situación. Moitas grazas. Vamos a proceder á votación.
Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 9, proposta de alcaldía, delegación de competencias para a xestión recadatoria na Deputación Provincial da Coruña. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, vale, bueno, primeiro vou explicar, antes de poñerme a explicar a proposta, vou decir por que surge a proposta. Vale, esta proposta surge tras tomar, digamos, ou encargarme da Concellería de Facenda e falar ca tesorera accidental que temos, pois ela unha das primeiras cousas que me transmite que igual era bo interesante para un concello deste tamaño, destas características, pois igual delegar, digamos, parte da recaudación que ahora mesmo se está ocupando o concello no servicio da Diputación, por contar con máis medios, e o que suporía en algúns impuestos que están, digamos, ingresando ou recaudando a través de empresa, tamén permitiría pois esa forra parte dos recursos humanos que se destinan tamén a esa tarefa administrativa, pois se podrían utilizar ou destinar pois a outros departamentos que consideramos que, bueno, pode ser interesante pois facer ese cambio. O que se propón aquí é delegar os impostos que son directos, que como ustedes saben son o IBI, o EAE, o impuesto de tracción de vehículos de tracción mecánica e o imposto do incremento do valor de terrenos de natureza urbana, o que se conoce como plusvalía. Tamén se propón delegar unha das tasas, a tasa de utilización privativa e aproveitamento do solo, subsolo e bo das vías públicas, as empresas que o exploten, así como as sancións de tráfico, circulación, vehículos, motores, seguridade, que este último vense ocupando Sergio, que é un auxiliar administrativo, vense ocupando deste traballo, faino realmente ben, pero, bueno, tamén leva o que é a parte informática, e, bueno, queremos que pode ser interesante tamén que se pode ocupar, deixar de ocupar do tema das multas. A proposta conta cos informes tanto de tesorería como de intervención, os dous son favorables. Lóxicamente, a recaudación nós creemos que vai ser positiva no global. En canto aos números, eu estou convencido que vai permitir unha maior recaudación nalgúns impostos locais, incluso algúns que levan tempo sin cobrarse, estou seguro que se vai a poder vanse poder cobrar. Eu que estuve traballando no Departamento de Recaudación da Diputación de Lugo, é un departamento bastante efectivo, entendo que o da Diputación da Coruña de ser igual, e, bueno, en principio, pois é a proposta que se trae a pleno. Da recaudación voluntaria, digamos que a Diputación pois queda cun 5%, e, bueno, tamén cun porcentaje das sancións pola tasa dun 1,5%, pero, bueno, en general creemos que é unha proposta boa, atendendo un pouco, neste caso, pois ao criterio dos técnicos. Lóxicamente non delegamos todo, porque, por exemplo, a tasa de basura, o que ven sendo a tarefa administrativa de facer as bonificacións e tal, teríamos que facer igual, só cobrarían. Entonces nos pareceu, pois, bueno, que non era interesante se non se van a ocupar realmente do que é toda a tarefa administrativa. Entonces, pois, por eso se trae esta proposta. Bueno, depois nun segundo turno, cando vayan facendo as intervencións, se hai algo que aclarar, pois aclarámoslo. Moitas gracias. Moitas gracias. Señora concelleira do PSOE. Ben, pois nós vamos a votar a favor porque tamén consideramos que vai a ser beneficioso para o noso concello. Realmente viñase realizando un bo traballo co Departamento de Recaudación, pero é verdade que bueno, isto nos vai a permitir pois mellorar aínda un pouquiño máis. E bueno, e ao mellor tamén liberar pois un pouco o capital humano que nos fai falta tamén para dedicarnos a outras áreas, non? Entonces eu creo que vai a ser positivo para todos e bueno, e por eso vamos a votar a favor. Señora concelleira portavoz do BNG. Señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Bien, Nos Pobra vai a apoiar a proposta, por suposto. Esperemos que efectivamente os números den e se mellore a recaudación. En todo caso, un efecto que sí vai a ter é que vai a ser máis democrática, porque a Deputación sí que ten unha capacidade maior de exercer a recaudación executiva e non é xusto que haya pois veciños ou veciñas que a veces non pagan os impostos que deben e así mediante estas accións pois sí que non lle queda máis remedio que facelo e polo tanto pois todos e todas os que temos a obriga de pagar impostos, pois os que están aquí recollidos, pois tenemos que facelo
por vía voluntaria ou, xa digo, por vía executiva. Nada, de acordo co que dixo o Concello de Facenda, e esperemos que os números sean os que prevemos e se mellore o servizo. Moitas gracias. Señor Concelleiro portavoz do PP. Bueno, me supongo que los números son un poco lo que hablamos, lo que nos aclararon el otro día, ¿no? Ese 5% serían en torno a los 125.000 euros, o es otro importe. Que viene tal cual, si me permite, alcalde. Sí. Mire, yo le leo, porque al final los números los hacen los técnicos, es decir, yo simplemente después digo tal, es un 5% de la recaudación en periodo voluntario, por lo tanto no es el total de las cifras que yo le daba el otro día, claro, porque ahí también se cuenta la parte ejecutiva. La voluntaria aquí, el coste que prevé en base a la recaudación que se lleva haciendo estos últimos años, la tesorería son 116.602,14 y después son 8.704,53, que eso es por el tema que le comentaba yo del importe de las sanciones, y que sería lo que se quedaría la parte de la Diputación. Esto hace los 125.306,67. Esto es en base a los datos que la tesorera tiene actualmente. Vale. Bueno, nos gustaría que nos ocurre en varias ocasiones y hemos por escrito reiterado en varias ocasiones que nos remitan toda la información por escrito de los plenos, alcalde, y esto va dirigido a usted. Es decir, yo no entiendo cómo nos mandan una propuesta de acuerdo donde dicen, visto los informes que constan en el expediente, y en nuestro expediente no tenemos nada. No tenemos informe de intervención ni informe de tesorería. Como esto ya es de forma reiterada, yo es que no tengo que ir a la gestión. Yo he pedido en distintas ocasiones que cualquier información y cualquier documentación relativa a los temas que vayan al Pleno, lo lógico es que nos lo hagan ustedes llegar. Pero bueno, como al final siempre estamos con lo mismo, pues quiero eso, reiterárselo ya aquí en el Pleno, a ver si con eso conseguimos que nos manden la documentación adecuada. Independientemente de eso, miren, es curioso que ustedes nos hagan un planteamiento que hasta ahora no era necesario, llevan 8 años gobernando, no vieron esa necesidad y estamos hablando de eso, de en torno a 125.000 euros al año. Es decir, en 4 años 500.000 euros. Por hacer un trabajo que ahora estamos haciendo, como ustedes bien dicen, el Departamento de Recaudación, creo que todos coincidimos que funciona de forma adecuada e incluso hay que reconocerle muchas veces el trabajo arduo que realizan. La recaudación va a ser similar. ¿Dónde está el beneficio? Es más, hasta el concejal de Nos Pobra duda de que los números sean, a ver si son, mismo ustedes no saben si los números van a dar. El tema ejecutivo, tenemos un convenio con ATRI que lo vamos a renovar hoy también para el tema ejecutivo, con lo que al final, oiga, el otro día hablábamos cuando pregunté el porcentaje de ejecución, es más o menos similar al que va a conseguir la Diputación, con lo que nos vamos otra vez de nuevo, a nuestro entender y nuestro criterio, es a meternos un gasto que no necesitamos. Si tenemos que reforzar el departamento, pues será bueno reforzarlo. No sé tampoco, y aquí no aparece en ningún sitio, si la propuesta es adherirnos al delegar en la Diputación, ¿cuánto plazo es? Si es por 1 año, 2 años, prorrogable, 5, ¿cuánto es el plazo que estipula la Diputación? Porque desconozco cómo es el convenio y me gustaría también que nos lo dijeran. Pero sí que lo que entendemos es que realmente no es interesante para el Ayuntamiento el dispendio de ese dinero para algo que ya estamos consiguiendo hoy con la estructura que tenemos. Si ustedes entienden que hay que reforzar la estructura, podría ser algo que habría que ver, pero tienen ahí 125.000 euros incluso para hacerlo, o menos, y seguramente conseguirían subir un porcentaje de la recaudación invirtiendo, menos dinero del que nos va a costar la Diputación. En el tema del Ejecutivo, si tenemos un tema con la Xunta para reclamar, si el Ayuntamiento no quiere hacer la parte ejecutiva, que puede hacerla, y si no quiere hacerla y delegarla en la Xunta o quien quiera, pues es otro tema totalmente distinto, pero seguimos sin ver el ahorro económico para nuestra corporación en el tema de delegar este tema en la Diputación. No nos costan los informes y por eso que entendemos que al ser algo tan importante, de una cuantía tan elevada, debía ser algo que cuando ustedes mismos dudan de que si realmente los números dan lo que tienen que dar, creo que debíamos dejarlo a estudiarlo, pormenorizadamente verlo, porque es algo muy importante para nuestro Ayuntamiento. Incluso lo que proponemos es que
bueno, como encima nos faltan los informes, nosotros lo que proponemos es que se retire del orden del día, porque entiendo que tampoco no habrá un plazo de adhesión estricto que haya que adherirse en un momento determinado en otro, y podrá ser alguna actuación que, en caso de que sea necesario, se determine que es interesante, hacerla en otro momento. No gestiona, están, pero claro, él acaba, o portavoz acaba de solicitar que se mande por escrito. Pero, sí. Yo no lo digo con intención de reprocharle nada a nadie, ni historias de nadie, sino que no lo tenía. Nada más. Porque toda la información de dentro, cuando me comunican el pleno, sí, nos hablamos estos temas también de la pleno anterior, los informes anterior también, y cuando acabo de dejar así, pues no lo tengo. Si no lo tengo es porque no lo tengo. No voy a decir no lo tengo por inventármelo. ¿Cómo? Perdón. No. Y tú mismo me dijiste en principio que sí, al acabar el pleno me dijiste, no, sí, acabo de ver que no lo teníais. Joder, yo no digo nada. Non sei se está... Entonces, se salvaguarda todo. Se salvaguarda todo. Sí, están. Sí. Yo os digo que yo no lo tenía. Bueno, no lo sé, pues mira. Non se pode saber cando foron remitidos, ni nada. Pero es más fácil, mira. Se pode saber, non? Pois podes comprobarlo aí. Vamos a ver, se non os tiñan, evidentemente, podemos, evidentemente, tal, pero se os tiñan, entonces vamos a comprobar, a ver a que hora se meteron, se efectivamente foi unha equivocación vosa ou se foi nosa. Yo esta mañana yo he mirado y no lo tenía. Bueno, pues nada más ahora. Es más, y os vuelvo a decir, los dije ya en alguna ocasión, para evitar estas historias de está o no está, mandarlo por escrito y se acabó. Bueno, pero... Que también lo hemos pedido en distintas ocasiones, vale. Nos mandes por escrito. Pero vamos a comprobarlo ahora, si es que efectivamente... Bueno, perdón, eso sí. Vamos a comprobar ahora cando foron remitidos, non sei, cando. Pois mire, bueno, acabamos de miralo aquí desde o 23, non? 23 de julio, pois 24 de julio teñen acceso ao expediente. Internet non minte, evidentemente, eso non podemos, ou sea que, bueno, non mentirá, estou seguro de que non minte. Yo non vou a decir unha cosa, no, seguro que non minte, pero evidentemente tuvo unha equivocación aí a hora de poder acceder a él. Te vuelvo a decir que yo en la mañana hemos mirado. Usted, bueno, espere un segundo, porque a ver, a cuestión. Sí. A cuestión, vamos a ver, vostede sabe que no expediente hai un apartado que é relacionados onde aparecen todos os outros expedientes que teñen que ver co pleno, e aí é onde hai que entrar, non está dentro do propio expediente do pleno. Relacionados hai, non sei, 6 ou 7 que están relacionados, porque o mellor problema está aí, non nos damos entendido en todo este tempo, pero a acceso sí está. Tamén pode haber un problema que creo que gestiona cando se asina un grupo non dá aviso, me parece. Sí, a persoa. Seguro? Sí. Non sei. Sí. Non sei. A mí non é xa. O do pleno, sí. Sí que sale, sí. Así que debería de chegarle un aviso, non gestiona. E ver que se dou acceso a ese expediente. Entonces, non sei. Non sei, home, eu considero que estaba, verdad, non sei que opina o goberno municipal. Bueno, pois continuamos logo.
Bueno, pois nese caso imos a continuar, ou se queredes podemos falalo aí. Deixámoslo así, vale. Bueno, pois imos a continuar. Era turno para o señor Concelleiro de Facenda, non? Sí, bueno, nada, comentarlle ao señor Durán que eu despois, se quere, estes informes que teño aquí, os paso, non teño ningún tipo de problema, lamento que non os pudera ver. Os informes, bueno, son os dous, como lle comentaba, favorables, son bastante claros. A delegación é por 10 anos. A delegación, eu insisto, non é solo, isto sí que, claro, usted dicía que en 8 anos non quixeron, bueno, na anterior había outra concelleira había outra concelleira de Facenda, eu lle propuxen aos compañeiros que eu, pola miña experiencia que eu vivín na Diputación de Lugo, é que todos os concellos pequenos tiñan prácticamente todos, salvo 3, delegada a recaudación na Diputación. Me parecía algo interesante. Ana comentoumo tamén, me parecía interesante. Aquí a media de recaudación é dun 86% máis ou menos. A media que suele ter de recaudación que lle fai aos concellos da Diputación é entre 90 e 92. Nos pensamos que sí que vai haber un aumento na recaudación, vai haber unha disminución de gastos por programas que temos que ter contratados para ter nosa recaudación. E encima vamos a poder, insisto, non é unha cuestión de reforzar o servicio de recaudación, porque o servicio de recaudación nós xa falamos cas dúas persoas que hai, xa lle comentamos os nosos plans, que sería que quedara unha, se se fai a delegación, esa persona di que tranquilamente leva el solo a parte que lle correspondería, que son os vados, a tasa de basura, e a outra persona podémola destinar a outros departamentos que eu, por exemplo, quero reforzar. Entonces, isto é verdad que é de todo o goberno, pero é verdad que eu lle insistí moito aos meus compañeros e agradezo nese sentido o apoio. Podo entender, señor Durán, as súas dúbidas, pero bueno, non as teña, porque cando a maioría dos concellos, máis da maioría dos concellos, teñen delegado na Diputación a súa recaudación, pois supoño que será por algo, non creo que funcione tan mal. Insisto, os números non son unha ciencia exacta, sempre son estimacións, porque cando ti fas un presuposto, o presuposto municipal é unha estimación dos ingresos en base ao que ti tes dos datos do ano anterior. Depois sempre pode haber algún incremento por algo que cho indica. Entonces eu creo que vai ser positivo, xa lle digo, porque non é só os datos numéricos, senón o tempo administrativo, máis tamén o tempo de persoal. Entonces queremos que é positivo. Lamento que usted non teña os informes, porque son bastante claros. Eu despois sí que máis os dou sin ningún tipo de problema. Bueno, en principio a proposta que se trae, a mí me gustaría que usted apoyara, porque, bueno, eu, se estuvera con usted yo hubiera proposto igual, non é que o faga agora porque me dá a gana. Señora concelleira do PSOE. Bueno, pois eu, como xa dixen antes, non solamente a parte económica, sino que é un pouco o capital humano, non? Nos, a verdade, que tivemos problemas, como xa sabedes, co secretario, quedamos sin secretario, o departamento de secretaría, a verdade que ao quedar sin secretario vimos como, bueno, a necesidade que había de poñelo un pouco máis con máis personal. Entonces, isto é algo que surxe deste goberno, de que ao liberar un pouco a recaudación, pois podemos darlle esa mellora ao departamento de secretaría, que é moi necesario. Creemos que secretaría é o esqueleto do Concello para o funcionamento. Estáse vendo agora como, bueno, pois temos a Emilio, seguramente unha das persoas da recaudación tamén poda aportar a secretaría, e creemos que o Concello vai a ganar moitísimo máis que dedicándose á recaudación. Este servicio creo que a Diputación o leva ben, é máis xusto, como ben decía o concelleiro de Nos Pobra, e eu penso que vai a ser todo para o Concello da Pobra positivo, e xa non só a parte económica. Eu xa digo que tamén pois o capital humano, que é moi necesario na área de secretaría. Señor concelleiro de Nos Pobra. Do BNG, perdón. Señor concelleiro de Nos Pobra. Eu simplemente por alusión que fixo aos 8 anos anteriores de goberno, que este é un goberno evidentemente diferente, como acaba de decir o Concello de Facenda, con composición distinta e responsables diferentes, pero esta cuestión se plantexou tamén no 2015-16, tamén chegamos a falar desta posibilidade, e daquela, pois, o tesoreiro que estaba non fixo esta recomendación, e agora cambian moito as circunstancias, cambian moito, porque, bueno, a idade dos traballadores é maior, o tempo que van a ter que seguir contratados
menor, se lle pode dedicar a outras tarefas, cousa que antes non era posible, porque, bueno, estaban moi especializados na súa área, o sea, temos un traballador que nos dá outro xogo completamente diferente, e é outra cuestión moi importante. Con todos os respetos para a Diputación precisamente non favorece que os concellos estemos fora, todo o contrario, intenta que todos entremos na Diputación e o intenta, pois cos programas que ten a disposición, os nosos se quedan obsoletos, os nosos son caros, renovalos é moi costoso, require formación do persoal, é dicir, as circunstancias cambiaron moito e, bueno, pois nos levou a que nos Pobra tamén apoia esta decisión. E eu non é que dubide, eu simplemente espero, eu non podo, se espera un éxito na recaudación executiva da Diputación sensiblemente maior do que consigue o Concello, e espero que as cifras den e que realmente nos podamos felicitar no futuro da decisión tomada. Non é que dubide de que se vaya a producir aforro ou non. Eu vin os informes, eu naquele momento me guiei por criterios dos técnicos e agora facemos o mismo. Concelleiro do PP. Bueno, no me dije lo de los años. Perdón, vale. Bueno, yo tengo aquí la captura de lo que tengo yo acceso y no aparece en ningún sitio esto. Yo, o a lo mejor está en otro sitio, yo no lo discuto, pero si queréis, lo veis aquí sin ningún tipo de problema. A mí me lo mandan, me lo mandaron ahora de la oficina. Sí, pero que tengo ahora es eso, de todos los expedientes que hay del Pleno. A ver si me entiendes. Yo, oye, más que nada es para aclarar que no es un... No, sí, mira, espérate, te digo, la siguiente, es un capturas de pantalla. Toma. Aquí tienes la siguiente y aquí tienes después la siguiente. Mira los tres que hay. Sí, hay que mirar porque... Yo mirarlo ahí con todo lo que queráis mirar. Yo tengo el mío abierto. Antes de proceder á votación, imos a facer un receso de 10 minutos, así falámoslo entre nós. Evidentemente, vos preferides ter acceso a esos expedientes, ou preferides velos, supoño. Entonces, bueno, evidentemente, si tiñades acceso, despois, bueno, polas razóns que sexa, o mellor, non supestedes como acceder a eles, a mí tamén me pode pasar e a calquera. Entonces vámoslo a falar agora entre nós, a ver se tomamos unha decisión para que quede para a próxima vez, vale?
10 minutos.
bueno, estivemos falando sobre este tema. Bueno, a verdade é que non teríamos problema en aplazar isto para o seguinte pleno. O que pasa é que temos un problema polo tema de prazos, de que ten que ir ao pleno tamén da Deputación. Estuvemos mirando prazos, a verdade é que está un pouco asustado. Miramos tamén, comprobamos o acceso ao expediente. Tiñades o acceso desde o día 24 ás 9:38, creo que era da mañán. Entonces, pois, a verdade que se entindo, porque sí que nos gustaría que miraras eso antes, pero bueno, por este problema de prazos co pleno da Deputación e tal, pois sí que vamos a proceder a votalo. Creo que xa faláramos todos, non sei se remataba Eloi, creo que... te quedaba el segundo turno? Sí, vale, pois perdón. Entonces, o concelleiro do PP ten a palabra. Bueno, yo entiendo todos los argumentos que nos dan, pero seguimos sin compartir ninguno. Vamos a firmar un tema, bueno, van ustedes a aprobar una cesión además por 10 años, 1.250.000 euros, de algo que ya estábamos haciendo. Sí, 125.000 por 10 años, oiga, son 1.250.000, pero bueno. Que es una decisión muy complicada, muy grave, y que entendemos que realmente no nos sobra el dinero. ¿Que ustedes van a coger y los funcionarios qué tal a dedicarlos a otra cosa? Suponemos que no los van a tener ociosos y sentados en la silla, pero lo único que es cierto y real es que nuestro ayuntamiento, a partir del día que ustedes firmen esto, tiene un gasto a mayores de 125.000 euros. Seguimos con su política de incrementar gasto corriente, incrementar nóminas, y al final, a costa de que no se hagan actuaciones. Es su estrategia, es su planteamiento político y oye, es lícito, y nosotros no lo compartimos. Entendemos que, oye, el beneficio no va a existir, vamos a seguir teniendo la recaudación que tenemos. Si queremos tener incluso más, pues podemos reforzar puntualmente el departamento correspondiente para incrementar su recaudación, y sí que es cierto que, oye, que el porcentaje de recaudación es yo creo que elevado. Todos han reconocido antes que el departamento funciona de forma correcta, y a mí el argumento de que, oye, que la mayoría están metidos, pues me parece muy bien, pero a lo mejor la mayoría de los ayuntamientos no tienen un departamento de recaudación eficiente, eficaz y diligente como el que tenemos en nuestro concello. Con lo que creo que el planteamiento se reduce a los meros números, y los meros números es que vamos a gastar a mayores para tener lo mismo 125.000 euros, y nosotros no estamos de acuerdo con ello. Bueno, pois finaliza ahora entón o concelleiro de Facenda. Bien, bueno, o primeiro nada, depois doulle os informes, que usted non os ten, mire, si, claro, eu entendo, porque usted non ten os informes, é dicir, eu dixenlle que son os 125.000 euros, os conceptos que habría que tal, pero claro, no informe de intervención tamén ven o aforro de custes, é dicir, estamos falando de un aumento da recaudación nas plusvalías de casi 40.000 euros, un aforro nos programas que se utilizan tamén de casi 35.000, é dicir, ao final o resultado en principio negativo, porque aquí non se calcula o ingreso a maiores que habrá no resto de impuestos, que eu estou seguro que o vai haber pola experiencia que eu teño, é moito menor do que usted está pregonando. Pero bueno, vou yo perdonar porque non ten os informes e polo tanto pois é normal que dé as cifras de maneira equivocada. Isto vai ser beneficioso para o concello, aquí nadie está poñendo en duda o servicio, porque falouse cos dous traballadores do servicio, se lle comentou os plans que se querían facer, tamén se lle comentou a un deles a onde se lle destinaría, e os dous estuveron totalmente de acordo. Aquí non se fai cousas por facer, fanse planificadas, independentemente que a usted lle guste ou non. Usted o faría de outra maneira seguramente, pero bueno, nós decidimos facelo así. Neste caso, eu como concelleiro, eu cando poño encima da mesa isto, o poño porque creo que vai ser beneficioso, estou convencido pois deso. En principio, pois nada máis. Lamento dos informes, eu xa lle digo, cando acabe o pleno, si quere, leva os que eu teño aquí, que non hai ningún tipo de problema, se os pode tamén mirar. Pola miña parte, nada máis. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor, votos en contra. Queda aprobado por 7 votos a favor e 6 en contra.
Pasamos agora ao punto número 10, establecemento da taxa e aprobación provisional da ordenanza fiscal número 37, reguladora da taxa por dereitos de exame. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, boas noites, gracias, señor alcalde. A verdade, hoxe vou quedar seco de tanto falar, pero bueno, é o que me toca. Vamos a ver, esta ordenanza, cando ya propoño aos meus compañeros, é porque tras revisar as ordenanzas e ver que, bueno, que algunhas tiñan moitísimos anos sin actualizar, entonces, bueno, pues me planteo xunto co servicio de intervención ir actualizando as mesmas, pero me encontro que non había unha taxa que regulara, digamos, os dereitos de examen. Isto é, cando unha persona se presenta a un proceso selectivo, pois paga unha pequena taxa para cubrir esos costes que ese proceso selectivo ten inherentes a realizar. É dicir, que ti cando, por exemplo, solicitas a algún funcionario de outra corporación que forme parte dun tribunal, pois, lóxicamente, eso ten uns gastos de desplazamento que hasta ahora non se viñan cubrindo. Entonces, é verdad que entonces consideramos pois necesario ou interesante, igual que fan noutros concellos, pois cubrilo. Xa digo, é unha ordenanza que en canto a fins regulatorios pois casi non os ten, porque o que hai presupuestado para temas de procesos selectivos creo que son uns 4.000 euros, falo así de memoria. Entonces, bueno, pois sería cubrir simplemente esos 4.000 que hai presupuestados cunha tasa que, insisto, xa están en moitísimos concellos. Aquí os precios son moi parecidos a outros concellos, non son para nada unha cuantía nada elevada. Estamos falando de agrupacións profesionais, serían 10 euros, o grupo C2, bueno, aquí hai un error na proposta, pon grupo C1, aquí sería o grupo C2, o personal laboral equivalente 15 euros, o subgrupo C1, o personal equivalente 20 euros, o grupo B, o personal laboral equivalente 30 euros, o subgrupo A2, o personal laboral equivalente 35 euros, e o subgrupo A1, que é o máis alto, o personal equivalente 40 euros. Entonces, bueno, nada, simplemente, depois hai unhas reducións tamén para persoas, bueno, pois que sean familias numerosas, que estén desempregadas, etcétera. E, bueno, pois o que se trae a aprobación pois é o establecemento desta nova ordenanza para dereitos de examen. Moitas gracias. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE. Nos vamos a votar a favor. Concelleira do BNG. Concelleiro de Nos Pobra. Nos vamos a votar a favor. En todo caso, bueno, decir que, como decía o Concelleiro, non significa un gran ingreso, pero, bueno, tamén ten outro efecto positivo que, bueno, a xente que se presente, pois, se ten que pagar unha tasa, pois tamén o vai pensar un pouco e o vai facer con certa seriedade, reducirá, pois, un número de persoas que se presentan a ver que pasa, digamos, e tamén facilita toda a tramitación e toda a realización de probas pertinentes. Señor concelleiro do PP. Señor concelleiro de Facenda. Non, nada máis, comentar xa o que comentín antes, nada, alcalde, someto a votación, pois cando... Bueno, pois se non hai nada máis que dicir, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 11, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 23, reguladora da taxa pola recollida de residuos sólidos urbanos. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, boas noites, gracias, señor alcalde. Ben, pois como comentaba anteriormente, dentro do traballo que desde a Concellería de Facenda estamos desenvolvendo, aparte de haber aprobado un orzamento, ser os primeiros en aprobalo, tamén estamos facendo, como dixen antes, revisando todas as ordenanzas, que algunha pois tiña xa falta de actualización. O que teremos aquí a actualizar a ordenanza da recollida de lixo. A última actualización foi no ano 19, que se realizou porque no seu momento pois Sogama dixo que se había unha baixada no recibo, pois o repercutiría eles no seu precio. Desde o 19 non se volveu a tocar, os custos tanto de IPC como do propio Sogama, do canon que cobra os concellos, pois foi subindo. Entonces o que propoñemos pois é simplemente actualizar o que é o coste
do que se ven do que se ven pagando da tasa. Tamén añadimos dúas bonificacións, as dúas que xa había existentes ou o que se propón. Unha bonificación sería do 50%, e xa hai unha do 50% cando se crean novas empresas. Entonces o que propoñemos é tamén bonificar nun 50% aquelas empresas que xa existindo no noso municipio ten en contrato de aluguer. Si o contrato se renova sin modificar as condicións, pois o propietario, digamos, dese baixo onde se desenvolve o negocio, pois tamén podrá solicitar durante 2 anos esta bonificación. E tamén queremos establecer unha bonificación para quen teña unha segunda vivenda. Se o alquila para a vivenda habitual por máis de 3 anos, pois tamén se pode acoller a esta bonificación. Insisto, creemos que poden ser positivas, interesantes, entendemos que poden incluso ter un efecto positivo. Nunca se o sabes a ciencia certa, pero bueno, consideramos que poden funcionar ben. En caso de que viramos que non funcionaran ben, pois tamén se poden ter a modificar. Conta como toda a parte económica, vai o informe de intervención, o informe favorable á proposta. Bueno, pois simplemente pois é o que se trae a pleno hoxe. Gracias. Moitas gracias. Señora concelleira do PSOE. Vamos a votar a favor. Señora concelleira do BNG. Sí, nós tamén imos votar a favor por esta actualización. Xa pasaron desde o 19 pois varios anos donde vemos tamén que nestes anos hai unha recuperación económica, polo tanto consideramos que é o momento de actualizar, e queremos facer tamén fincapé nesas bonificacións, non? Porque son bonificacións que responden a situacións que se poden darnos ao Concello. Pois esta que ao 50% aqueles propietarios que aluguen baixos comerciais nas mesmas condicións, porque si se dá situacións que debido a unha suba do alugueiro hubo negocios que incluso tuveron que pechar. Aquí eso se ten en conta e se bonifica ao que é o titular do contrato, o propietario, con un 50%. E tamén outro problema que estamos vivindo día a día, que é a carencia de vivendas en alugueiro. Por eso, dentro das súas propias competencias, o Concello bonifica pois aqueles propietarios que teña un contrato de alugueiro pois durante 3 anos. Señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, Nos Pobra tamén vai a votar a favor. Consideramos xa desde fai moito tempo que é necesario actualizar distintas ordenanzas. O IPC sube e temos que pagar máis aos traballadores e traballadores do Concello, as empresas e todo máis, mentras que as tasas pois non se actualizan, e de vez en cando pois hai que actualizalas, e esta pois é unha das que se actualiza. Esperemos que podan vir máis no futuro, sin que sexan subidas exageradas e si que supoñen un problema para a veciñanza, pero que si recupere un pouco pois esa capacidade que debe ter o Concello equilibrada, non? Entre os gastos que se incrementan e a recaudación que efectúa. Señor concellero PP. Nosotros lo único, es decir, queríamos saber cuál es la tasa intermedia de crecimiento de la tarifa. Supongo que los números habrán salido de algún cálculo. Entonces, no sé, decir, oye, independientemente, me supongo que para cuadrar el coste del servicio, es decir, lo que querían que nos aclararan, no por cada una de los epígrafes, pero sí tener un porcentaje medio de incremento de las tarifas. Sí, vamos a ver, eu aquí exactamente ahora o cálculo non o teño. Vamos a ver, o que sí lle podo dicir é que a actualización é de media sobre uns 10 euros. É verdad que hai algunha que sube un pouquinho máis, pero bueno, as que estaban xa máis altas, é verdad que suben un pouco máis, pero máis ou menos é a media. Eu aquí xa lle digo, non teño exactamente o estudio que utilizamos, eu máis o interventor para a comparativa, pero bueno, eu cando queira ya enseño que non hai ningún tipo de problema, pero bueno, se digo, unha actualización que consideramos necesaria. A propia lei 889 de 13 de abril das tasas de precios públicos xa no artigo 7 establece o principio de equivalencia, é dicir, aboga porque todo o servicio pois cubra, o que se cobra polo servicio pois cubra o coste. Bueno, pois prácticamente pois é o que se trae, digamos, a
a actualizar. E que conste que tamén tiñamos outra proposta, pero decidimos non traela, que era outra actualización co coste que en principio Sogama anunciou para o ano que ven, sin a bonificación, bueno, chamarlle bonificación, estos 9 millóns que se quitan, que nos retraen do fondo de compensación, tamén tiñamos un cálculo estimado en canto esa suba que suporía pasar de pagar 72 euros a tonelada que se paga agora 88, pero bueno, vamos a ver si entre a FEGAN, que todos os concellos aprobaron, de feito esta semana, eu teño por aquí a noticia, aprobaron que por unanimidade aprobaron pedirlle a Xunta a unha iniciativa do brote do BNG contra o canon de Sogama, toda a FEGAN, entonces, bueno, a ver se lle fan caso e polo menos queda no precio actual dos 72 euros tonelada. Señora concelleira do PSOE. Señora concelleira do BNG. Outro día tamén explicou, que a mí tamén parece interesante nas comisións informativas o concelleiro de Facenda, que hai categorías novas que se introducen, como creo que son o camping de autocaravanas, vivendas de uso turístico e vivendas turísticas e apartamentos turísticos, que todos son negocios con actividade económica e que consideramos pois que teñen que ter outra taxa diferente. Señor concelleiro de Nos Pobra. Señor concelleiro do PP. Nada, entendemos que, oye, eso, que las tarifas hay que adecuarlas, pero nos gustaría saber el porcentaje, porque nos habla de 10 euros, claro, en un doméstico 10 euros es un 20% de incremento. No sé si el porcentaje después se representa en todos los demás o no. No obstante, como no tenemos la información correspondiente y tendremos que analizarla, pues oye, como al final es una aprobación inicial, en este momento nos abstendremos y si vemos que tal ya haremos las alegaciones correspondientes. Finaliza o señor concelleiro de Facenda. Ben, bueno, nada, eu xa lle digo, non teño ningún problema en que despois, porque non o teño aquí, que o teño no ordenador, o estudio de a comparativa, respecto do que había, xa digo, é unha suba, eu dixen xa suba media, non o porcentaje máis ou menos, pero bueno, entendemos que é necesaria, e máis, de feito moitos alcaldes xa están optando, saben que o teñen que facer, e máis, mire, para que usted vexa que incluso a veces lle fago caso aos do seu propio partido, eu voulle ler unhas declaracións, non son miñas, son do seu homólogo de Noia. Su homólogo de Noia, Santiago Freire, coincidió con él y ya anunció que en el 2024 no habrá incremento del impuesto que pagan los vecinos por la recogida de gestión de basura, lo mismo que aquí. Pero que a partir del ejercicio próximo sí tendrá lugar una actualización de precios, lo mismo que estamos haciendo aquí. En este sentido, recordó que hay que tener en cuenta que la normativa ya señala que hay que equilibrar os custos coa prestación do servicio que se ofrece. Estamos facendo, eu estou facendo neste caso a Santi, que o conozo personalmente, e teño bastante aprecio. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 7 votos a favor e 6 abstencións. Pasamos ao punto número 12, solicitude á Deputación Provincial de concesión dunha subvención nominativa para o proxecto de novas aperturas comerciais na Pobra do Caramiñal. Emprende co obra. Sí, ten a palabra a concelleira portavoz do BNG. Ten a palabra a concelleira portavoz do BNG. Emprende co Pobra é un programa que vai dirixido ao emprendemento, o co e por comercio, e Pobra porque é un programa de novas aperturas comerciais municipal. Neste momento nos presentamos un resumo moi executivo, unha pequena memoria para xa empezar todo o que é o trámite administrativo para solicitarlle unha subvención, neste caso unha subvención nominativa á Deputación da Coruña. O noso obxectivo con posta en marcha este programa é incentivar a apertura de novas tendas, de novos comercios, apoiar a esas persoas, mozos, mozas, mulleres, homes, emprendedoras que queiran abrir ou desarrollar a súa actividade comercial e tamén dinamizar zonas que comprobamos que teñen pois pouca densidade comercial, porque non é que non teñan baixos, senón que teñen moitos baixos comerciais baleiros. Como se desenrolaría este programa? Pois
imos poñer en marcha a través da creación dunha bolsa de alugueiro, unha bolsa municipal de locales comerciais en réximen de alugueiro que se poñería a disposición daquelas persoas que teñen un plan, pois un plan económico, un plan de execución de viabilidade para a nova apertura de tendas. Na memoria, outro día preguntabades pola memoria, xa tuvechedes acceso. Na páxina 10 e 11, por non estenderme, podedes ver un pouco un resumo en como vai ser o seu funcionamento, o procedimento que se vai utilizar e a partir de aquí decir na propia memoria que vamos a ter en conta todos os asentes sociais, pero que non só os vamos a ter en conta a posteriori, senón que xa os tivemos en conta para desenrolar o programa, porque este programa pensamos que é necesario, porque xa tuvemos conversas e cando falo, dice en primer lugar mozos, porque tuvemos conversas con moitos mozos que querían incluso ver súa primeira tenda e que se veían tanto a nivel económico pois con moitísimas imposibilidades e incluso tamén pois a nivel de asesoramento, porque como podedes ver na memoria non só estamos falando de o mellor financiar o alugueiro dese baixo comercial, senón tamén ofrecer un asesoramento técnico e incluso promocional para ese ano, porque nós en principio partimos de que vai a ser pois un pouco un programa piloto que vai nacer aquí na Pobra do Caramiñal, porque conocemos outras experiencias, hai experiencias como pode ser en Lugo, despois hai algo en Cataluña, en Gasteiz, pero como decimos, aquí vai a ser nesta provincia, vai a ser pioneiro e queremos un pouco tamén para que sirva para estudiar que tipo de actividade comercial pois imos poñer en marcha. Ten a palabra o concelleiro de VIPs. Nada, simplemente, gracias señor alcalde, simplemente comentar que vou votar a favor. A concelleira do PSOE. Tamén vou votar a favor. Concelleiro de Nos Pobra. Vamos a votar a favor y desexar todo éxito a esta iniciativa y no caso que non la concedan agradecer a Diputación, claro. Concelleiro do PP. Nosotros vamos a votar a favor de la propuesta. Concelleira do BNG, quer dicir algo máis? Non, simplemente agradecer o voto a favor. Sabemos que é un mundo bastante complexo, o mundo do comercio, e sobre todo porque están surdindo novas fórmulas, pero cal sería a nosa sorpresa que unha das persoas, cando vamos difundindo este programa en reunión con comerciantes, pois é unha persona que ten un comercio digital e en cambio ahora se quere pasar, pois digamos que ao presencial, non? Como podedes ver, se pode dar un abano, un programa que pode abarcar un abano moi extenso de diferentes tipos de comercio e, bueno, vamos a ver este ano como funciona e a partir de aí, pois, miraremos da súa continuidade. Tamén agradecer a Diputación porque solicitamos, porque xa estivemos en conversas con eles e mostraron o seu interese en poñer este programa en marcha e que sea aquí na Pobra do Caramiñal. Moitas grazas, pois se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora ao punto 13, aprobación, prórroga do convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria de Galicia e o Concello da Pobra do Caramiñal en materia de recadación en vía executiva. Ten a palabra, por última vez, o concelleiro de Facenda, Eloi Sobrido. Creo que pode estar, sí. Bueno, o alcalde xa anunciou que me vai retirar a palabra, así que, bueno, voume esplayar entonces os 5 minutos. No, vamos a ver, o que se propón aquí é, aquí había firmado un convenio con a Triga para a xestión da recaudación en vía executiva, cousa normal, porque o Concello non, é verdad que en vía executiva non ten a suficiente, digamos, capacidade, entonces pois hai este convenio con a Triga, o convenio toca renovalo este ano, entonces como independientemente que o grosso dos impostos aprobouse de legalo no punto anterior a Diputación, é verdad que como o Concello vai seguir con ca tasa de recollida de lixo, cos vados, ca tasa de ocupación de dominio público, pois, bueno, queremos con 20 renovar o convenio con a Triga, porque independientemente de que non vai ao mellor ter tanto volumen de traballo, porque vai estar de lado na Diputación, sí que consideramos que cando alguén, por exemplo, deixe de pagar o recibo da basura, pois é bo tirar esta ferramenta que che ofrece a propia a Triga. O custe, digamos, por o inicio de xestión é 3,5, o que se viña hasta ahora pagando por isto foi moi pouquiño, teño aquí os datos.
o coste, por exemplo, no ano 23 foron 5.186,54, que isto vai se reducir, porque aquí estamos falando que aquí estaban todos os impostos, entonces, bueno, simplemente pois é unha ferramenta para a parte que sigue recaudando o Concello, pois ter todas as ferramentas posibles. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE, a concelleira BNG, concelleiro portavoz da Nos Pobra, concelleiro do PP. Pois, quer rematar, quer dicir algo máis, señor concelleiro? Sí, gracias por darme a palabra, señor alcalde. Vale, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Vamos a pasar agora ao punto 14, que é a moción do Grupo Municipal do BNG relativa á suba do canon de Sogama aos concellos. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, en este pleno, a verdad, está habendo unha porcentaxe importante de unanimidades, a ver se seguimos na mesma dirección. Como vostedes todos e todas saben, Sogama é unha empresa formada pola Xunta e por Naturgy. Naturgy, evidentemente, non está aí para facer obras benéficas, non? Baséase Sogama nun modelo contra o que BNG sempre se posicionou. De feito, foi o da Pobra, a iniciativa do BNG, un concello pioneiro na búsqueda de alternativas á incineración que xa impulsou nos últimos anos 90, ou nos últimos anos da década dos 90, perdón, o que hoxe se coñece como o sistema Barbanza, formado por varios concellos que apostaran pola reciclaxe, por non queimar o lixo. Un sistema, por certo, quero facer aquí unha pequena paréntese, este é o sistema, o modelo Barbanza da Mancomunidade, ao que a Xunta puxo trabas e puxo miles de obstáculos en todos estes anos para tratar de que non prosperase. E, como digo, apostando todo a Sogama, non? Sogama, baixo o noso punto de vista, e non só o noso, sino de moitos técnicos e, dende logo, tamén dende a Unión Europea, é un modelo obsoleto, é un modelo centralizado, centraliza absolutamente todo en unha planta inmensa, é un modelo moi custoso, e o que é peor, é un modelo contaminante e antiecolóxico. A que se dedica? Pois a incinerar e a depositar en vertedoiro. Eso o 80% dos residuos que recibe. Ben, como decía, é un sistema que ahora mesmo está penalizado pola propia normativa da Unión Europea e tamén pola nova lei estatal de residuos, algo que non o descubrimos nós agora, sino que a Xunta de Galiza xa o coñece dende hai moito tempo e seguiu apostando pola incineración sin tratar de cambiar absolutamente nada. Ben, agora, debido a varias causas, Sogama ten un burato económico nas súas contas, un burato económico bastante importante. E, como os concellos non temos opción de romper con Sogama, pois, como lle fai falta pagar ese burato, fainos pagar aos concellos a súa nefasta xestión. Acaba de aprobar unilateralmente un taxazo ou un sablazo, como vostedes queiran, outro máis para os concellos, que supón un 30% precisamente a maiores polo tratamento de residuos municipais. É dicir, a Xunta fainos pagar aos concellos o fracaso dun modelo totalmente inviável. Pero os concellos teñen que trasladar, evidentemente, como acabamos de ver nos puntos anteriores, teñen que trasladar tamén esa perda, precisamente, ou esa suba aos veciños e ás veciñas. E acaba de aprobalo nada máis e nada menos que a metade de ano, como se as contas municipais pois se puderan andar movendo daqui para lá e sin saber ata agora os concellos canto iba a costar a tonelada. Ben, a culpa a quen lle botan? Al cha-cha-cha, non? Claro, a culpa botan ya a un imposto estatal que está vixente, por certo, noutras comunidades autónomas dende hai moitísimo tempo e que a Xunta xa o coñecía perfectamente. Tanto o coñecía, fíjense, que
a recadación dese imposto a ten cedida do Estado á propia Xunta. Ben, pero a Xunta calou a boca. E por que calou a boca? Pois é moi fácil de dirimir. Calou a boca porque había que metelo nos orzamentos para o ano 2024 e no 2024 había eleccións galegas. E, polo tanto, a Xunta calou a boca e agora descúbrese o pastel. Finalmente, a FEGAN, que é onde estamos todos os concellos galegos, presentou consideracións, presentou alegacións a esa decisión de Sogama e foron rexeitadas. Cuidado, e foron rexeitadas por esa Xunta que presume todos os días de baixarlle impostos aos cidadáns galegos, pero permite, sin ningún tipo de pudor, que sexamos os concellos os que subamos os impostos, porque senón a economía municipal sería inviable. Entón, fai unha proposta de suba en dúas etapas, unha de xaneiro a xuño, outra de xullo a decembro, e para rematar de rizar o rizo, resulta que a Xunta anuncia que vai a compensar os concellos. Pero outro truco de maxia da Xunta do Partido Popular. Resulta que esa compensación vai sair dos cartos dos propios concellos. A que maxia? A que maxia? É a maxia que lle gusta facer ao Partido Popular e, ademais, sabe a facer moi ben. Ben, pois, un fondo, o sea, que lle transfire aos concellos a través dun fondo que se chama Fondo Ambiental. Un fondo de 12,1 millóns de euros, vou rematando, señor alcalde, que creou a Xunta xa naquele momento, no 23, por certo, detraendo os cartos que xa eran dos concellos do Fondo de Cooperación Local. E aquí outra pequena paréntesi. Fondo de Cooperación Local que a Xunta non move ningún euro desde o ano 2011. A ver que concello se sostén con esos cartos. Claro, a FEGAN e aos concellos non nos vale, en principio, esa compensación porque só está falando do ano 24. Non se sabe o que vai a pasar no ano 2025, donde todos os concellos teremos que asumir a gran estafa que é Sogama e a gran estafa que pretende facernos os concellos. E finalmente, antes fixos alusión aquí, este luns, é dicir, este luns, o luns desta semana, o 29, foi aprobado na FEGAN a iniciativa do BNG por unanimidade, é dicir, o Partido Popular tamén votou a favor, porque, claro, tamén goberna nos concellos e sabe o que hai, foi aprobado por unanimidade unha resolución na executiva da FEGAN por unanimidade que ten exactamente os 3 puntos que nós hoxe traemos na moción a debate que xa tiñamos presentada aquí desde o día 15. Por lo tanto, que non se detraian do Fondo de Cooperación os 12 millóns de euros dos que fala a Xunta que serán para compensar, que o que a Xunta ten previsto recadar este ano polo imposto, ese imposto que xa recada de 12.150.000 sirva, ese sí, para bonificar os concellos, e o último e o máis importante, que por fin se abra unha mesa de diálogo entre a FEGAN, a Xunta e Sogama, precisamente para empezarmos a cambiar este modelo absolutamente contaminante e absolutamente inviable. Mais nada, moitas gracias. Disculpe, alcalde. Señor concelleiro de Vips. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, eu vou apoiar a moción, e ademais sí que quero comentar respecto do Fondo de Cooperación Local, que, bueno, pedir, ou xa o traeremos en moción ou donde sea, que, bueno, a ver si sube un pouquiño, xa que a Xunta anuncia un techo de gasto récord, a ver si polo menos sube un pouco. Este fondo, este concello, suponlle 30.000 euros mensuales, que é unha cifra totalmente ridícula. E, por outra parte, nos temos que ocupar de parte do SAT, nos temos que ocupar de pagar estes cánones de depuradora raros, é dicir, así é moi fácil ter un techo de gasto récord, así tamén faría uns orzamentos. De todas formas, sí que animo a ver si este fondo sube, porque hai unha noticia do 30 deste mes. Las entregas a cuenta que Hacienda traspasará a Galicia alcanzarán los 10.262 millones de euros en el año 25, es un 9,5% máis, pois a ver se se nota neste fondo de cooperación. E respecto á subida que anuncia Sogama, pois hoxe, como estou poético, vou tamén usar unhas palabras do outro alcalde tamén co que teño boa relación, que neste caso é o de Luís Ojo. Neste caso, ele non lle afecta o de Sogama, pero si o de Serra do Barbanza, que ele fixo unhas declaracións no seu momento, 11 de abril, e dixo o seguinte: non é unha suba, é un subidón. Eu penso exactamente o mismo de Sogama.
Señora concelleira do PSOE. Bueno, pois nós vamos a votar a favor, como non pode ser de outra maneira, porque tamén creemos que se debe manter o canon actual imposto aos concellos galegos adscritos a Sogama de 66 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. Tamén creemos que se debe manter a actual bonificación do 15%, e, por suposto, que a Xunta debería de axudar económicamente aos concellos para a implantación de medidas que contribúan á reciclaxe dos biorresiduos, na medida en que boa parte dos pequenos concellos non dispoñen dos recursos para a implantación do colector marrón e, por tanto, quedan fora da bonificación do 15% no canon de Sogama. Tamén deberían de implantar medidas urxentes cara a modificar a actual política de xestión de residuos, primando a reducción e a reciclaxe fronte á incineración e o depósito en vertedoiro. E, por último, xa decir que tamén deberían de ampliar as plantas de biorresiduos existentes como estaba previsto no Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia 2016-2022 para favorecer a xestión de proximidade. Por lo tanto, estamos totalmente de acordo ca moción do BNG. Señora concelleira do BNG, perdón, señor concelleiro de Nos Pobra. Nada, Nos Pobra vai a votar a favor, estamos de acordo cos puntos da moción e, bueno, especialmente co terceiro e coa necesidade de avanzar no, bueno, se foi un fracaso Sogama, porque foi unha decisión inaceitada no seu día e hoxe en día, pois, con o que a compostaxe tampouco está sendo a Xunta resolutiva nin está facilitando aos concellos que podamos ofrecerse a ese servizo que pois, é obrigatorio, non? De cara ao futuro, que contemos, bueno, xa é a día de hoxe, que contemos con el, pero temos moi serias dificultades para facerlle fronte con plantas de transferencia de tratamento afastadas e de difícil uso por parte do Concello. Señor concelleiro do PP. Señora concelleira do BNG. Sí, no. gracias. Sí. Perdón. Sí. Sí. Sí, nada, señor alcalde, simplemente quero facer alusión xustamente a isto último que decía o voceiro de Nos Pobra, que a Xunta non está facilitando a reciclaxe aos concellos. Bueno, isto ten outra explicación moi simple, porque as cousas a veces que parecen máis complicadas resulta que son do máis sinxelo. O que pasa é que, claro, vístennas de moitos subterfuxios precisamente para que a cidadanía non se entere. E claro que a Xunta non está facilitando a reciclaxe aos concellos, entre outras razóns, porque Sogama a conforma, díxeno antes, a Xunta de Galiza, que é a mayoritaria, e Naturgy, que tamén dixen que non estaba en esa sociedade para facer obras benéficas. Entón, se facilitamos aos concellos a reciclaxe, os ingresos para Naturgy, pois resulta que baixan, verdad? Como acaban de baixar neste último ano por un totum revolutum de circunstancias, non só por ese imposto que, insisto, é recadado pola Xunta. Eu, en todo caso, o que cremos no BNG é que efectivamente é a hora, e por iso lle damos moita importancia ao punto 3, de que é a hora de sentarse a falar, de tomar a decisión dialogadamente e de empezar a cambiar o rumbo precisamente, bueno, porque todo o mundo sabe que estamos en unha crise climática e todos temos que poñer o noso grande área, as administracións as primeiras, e polo tanto que a Xunta, perdón, que Sogama efectivamente emprenda a dirección de reciclar e de consumirmos, sensibilizarnos para consumirmos cada vez bueno, menos algún tipo de envases, etcétera, para reducir os residuos. Máis nada, señor alcalde, gracias. Señor concelleiro de VIPS, señor concelleiro do PSOE, Nos Pobra, señor concelleiro do PP. Pois se non ten nada máis que decir, señora concelleira do BNG, para rematar, bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 7 votos a favor e 6 abstencións. Pasamos ao punto número 15, moción do Grupo Mixto, en este caso PSOE, en defensa do servizo básico e esencia de educación pública. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE.
Ben, gracias. Unha vez rematado o curso escolar, pois o Partido Socialista fixe unha valoración das medidas que a Consellería de Educación da Xunta de Galicia levou a cabo neste curso a prol do ensino público de calidade de todos os concellos de Galicia. Os gobernos locais afóganse económicamente asumindo funcións que non lles corresponden. Levámoslo vendo toda a noite e seguiremos en outras mocións que veñen máis adiante, porque realmente non fan as súas competencias. As familias están afogadas económicamente e sen transporte para que os seus fillos e fillas teñan unha formación profesional básica. Infraestructuras dos colexios non adecuados á modernización das ensinanzas de calidade e básicas. Nos denunciamos que a Xunta de Galicia deriva cada vez máis competencias aos concellos sen dotalas de financiamento, o que afoga as economías municipais. Os gobernos locais asumimos como propias, con cargo a arcas municipais, competencias da administración autonómica, como son o mantenimento, conservación, limpeza, vixilancia e conserxería. Estamos nunha constante loita entre as competencias da administración local e autonómica, cada vez que temos que asumir un gasto dos centros escolares en cuestión xa non de mantemento, senón que tamén falamos de inversión, algo que pola lei de racionalización das entidades locais non podemos asumir. E se xamos realistas, a maioría dos centros educativos contan xa con máis de 40 anos dende a súa construción, polo tanto, xa non se trata dunha cuestión de reparación, senón de investimento. Pero neste fogo cruzado sempre perden os centros escolares dos nosos concellos e, polo tanto, as nosas nenas e os nosos nenos. Non podemos seguir asumindo esta situación por máis tempo e é preciso que a Consellería de Educación asuma dunha vez por todas as súas responsabilidades e deixe de afogar económicamente con desleixo aos concellos. Por todo, que expoñemos un pouco nesta moción, o Partido Socialista trae ao pleno do Concello da Pobra do Caramiñal, instala ao Goberno da Xunta de Galicia a asumir os costes de mantenemento, conservación, vixilancia e conserxería dos centros educativos con titularidade da Xunta de Galicia, que tanto está agravando as economías municipais, e tamén garantir o servicio de transporte escolar gratuito para facilitar o acceso ao sistema de educación público ao alumnado de bacharelato de formación profesional, incrementar o número de docentes de pedagogía terapéutica e audición en linguaxe de acordo ás necesidades dos centros, que permita dar unha atención adecuada ao alumnado con necesidades específicas e apoio educacional, e incrementar o número de profesorado dos centros escolares como apoio do personal existente e aumentar o persoal do equipo de orientación específico. E, por último, elaborar un plan específico estratégico de organización do sistema educativo actual, priorizando e potenciando as escolas do rural. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, boa noite, gracias, señor alcalde. Eu estou totalmente de acordo. Eu xa dixen anteriormente en varios debates que se tuveron aquí de diferentes puntos que considero que os concellos non debemos asumir competencias impropias. En caso de facelo, pois creo que deberían estar financiadas, a administración delegante financiar o 100%. E máis, a lei de bases de réxime local, si calquera se vai ao artigo 27 que fala das delegacións, de feito un dos puntos di que efectivamente a administración delegante non podrá delegalo sempre cando isto poda ter unha repercusión económica negativa para que colla a delegación. Isto non se cumple absolutamente nunca, porque ao final estás moi atado de pés e mans cando che din te delego isto e te lo comes e a tomar por saco. Entonces, eu sinceramente estou totalmente de acordo co sentido da moción e con outra tamén que leva Patricia, pero ademais non estou eu solo. Hoxe estou algo nostálgico, tamén vou ler as palabras dunha persona que eu admiro, a que estuve ao seu lado moitos anos, e que ademais foi alcalde desta localidade moitos anos. Procedo a ler, non son palabras miñas, son dele, entre comillo. Non se entende que os concellos deban pagar o mantemento de centros médicos e depuradoras. Cierro comillas, abro comillas de nuevo. Debemos recibir la parte proporcional que nos corresponde en sanidad y educación. Y cierro comillas. Esto fue el señor Isaac Maceira Rivas, a quien yo le mando un saludo desde aquí y le tengo mucho cariño. Moitas gracias. Señora concelleira do BNG. Pois cando un exalcalde do Partido Popular dixo no seu momento que o mantemento había que reclamalo a quen tiña as súas competencias e non aos propios concellos, digo eu que
Vamos a ver, o Bloque Nacionalista Galego sabedes que defendemos de sempre un ensino público e de calidade, e cando falamos desto, como ben o di a moción, non só facemos referencia aos docentes, ao número de docentes, sino que tamén facemos referencia ao que son as instalacións, e eu aquí me vou a parar pois un pouco máis, porque nós temos responsabilidades de mantemento do que son os colexios de infantil e primaria, non? Pero claro, moitas veces onde está a diferencia entre mantemento e investimento? Onde está a diferencia? Porque claro, aquí temos un colexio que lóxicamente non somos a administración máis próxima e a comunidade educativa nos di que temos que cambiar os marcos da ventana que levan sin cambiar toda a vida ou máis porque están podres. E resulta que os marcos da ventana non están podres por un mal mantenimento, senón que están podres porque non se cambian as fiestras e entra agua por elas. Quen as ten que cambiar? Quen ten as competencias? Ao final, nós sempre somos os que damos solución a eses problemas. Nós levamos invertido en gastos de mantemento extraordinarios, non falo dos ordinarios, o que facemos continuamente ao longo de todo o ano, como pode ser a revisión de sistema eléctrico, de caldeiras, gasto en algo de calefacción, pintadas escolas, senón que falo de gastos extraordinarios dende o ano que está este goberno, dende xullo de 2023, case 100.000 euros. Pero aquí tamén quero pararme un pouco, facer un paréntese e decir que isto non só é, digamos que, froito deste goberno, senón tamén da boa xestión de miña antecesora, a concelleira Genoveva Hermo, que era profesional, era profesora docente, cunha especial sensibilidade para todos os centros do noso concello. Entón, polo tanto, nos exiximos da Xunta de que unha vez por todas invista nos nosos centros o precisamente o que é necesario. E xa non só o que invista, nos levamos, pedimos hai máis de 2 meses, unha reunión ca unidade técnica, que agora creo que se chama Dirección Técnica, para falarlle pois da problemática que teñen os centros do noso concello e que non son competencia nosa o seu investimento. E tamén quería falar de servizos que poñemos en marcha con personal, por exemplo, dende servicios sociais, o que é espazos nas escolas, teñen xa dende este o segundo ano os centros a súa disposición, incluso o centro de secundaria, personal tan necesario como pode ser o psicólogo, ou tamén a Concellaría de Igualdade, donde neste momento pode decir a concelleira Estefanía o orzamento que teñen para servizos tan importantes para o ensino como pode ser as medidas de conciliación, como poden ser madrugadores ou os apoios aos comedores escolares. Polo tanto, nós claro que non só somos sensibles, senón que actuamos porque pensamos que o sistema educativo é fundamental e imprescindible para, digamos que, para futuros comportamentos sociais que moitas veces se poden xa previr cunha educación pública e de calidade. Moitas gracias. Señor concelleiro, portavoz da Nos Pobra. Ben, Nos Pobra vai a votar a favor e está moi de acordo con a moción, e de que, como reflexión, tamén a veces penso que cuidado que desexamos porque se pode chegar a cumprir. E digo isto porque cando chegamos ao goberno 2015, moitos centros educativos do noso concello estaban en estado bastante lamentable. Pero o que peor estaba era o instituto, que era o que tiña competencia a Xunta de Galicia. Por iso digo que o mellor sería que nos deran todos os cartos e nos fixemos cargo do mantemento, cousa que non van a facer. A competencia é da Xunta e é quen debe exercela. Lembro de estar ali visitando e incluso pois a saída de emerxencia estaba completamente obstaculizada con un árbore que levaba anos crecendo ali, un árbore de tamaño considerable, o sea, un estado de abandono absoluto. Como ben dixo Amparo, pois a concelleira Genoveva Hermo, que exerceu de concelleira de ensino durante moito tempo, pois puxo un empeño especial e, bueno, conseguiu moitas melloras, asumindo moitas veces competencias que eran, pois, seguramente impropias, porque coincido plenamente co que decía Amparo, estos convenios de mantemento, eu esa frase xa escoitei, cantidad de infraestructuras que levan anos aí, e que hubo un inadecuado mantemento, pero hasta onde chega ese mantemento, non? O mellor é que a administración responsable dese edificio se faga cargo do mantemento e das sustitucións cando sexa necesario, porque senón, pois chegamos a esas situacións, que non digo que evidentemente pois un concello nun momento determinado non lle fixera o mantemento aceitado a alguna infraestructura, pasamanos, ventanas, o que quiramos, pero é que se ti eres o responsable, pois te faz cargo absolutamente de todo. A verdad que é unha opción que temos que apoiar sí ou sí, e os problemas da educación son máis que estos, evidentemente,
pero bueno, vivilos e sentilos, creo que o padece toda a cidadanía. E o punto 3, que para min é importantísimo, porque aparte este ano é que me vai a tocar como profesor ter que atender a nenos con necesidades educativas especiais cando eu non estou preparado para eso, e moito menos, eu son biólogo e non estou preparado, pero ante a falta de horas e de profesorado preparado, pois, bueno, terei que facelo tamén. E esa necesidade sí que se nota en todos os centros educativos, porque a realidade cambiou tanto nos últimos anos. Esos nenos e nenas que antes estaban, por desgracia, evidentemente, recluídos nas súas casas, pois hoxe en día están integrados no sistema educativo, e é necesario un apoio moito máis forte para facerlle fronte a estas necesidades específicas de educación. Nada, vamos a votar favorablemente. Moitas grazas. Ten a palabra agora o señor portavoz do PP. Hola, boas noites. Sorprendeu unha moción, a verdade, porque cando lle recrimino unha vez que non traía mocións, díxome que vostede non traía mocións porque era membro do goberno, e o goberno nunca traía mocións. Sorpréndeme que hoxe traia 3. Sí, dixestes eso, si queres busco o vídeo e colgo. Claro. O que sí, pensei que iba a datar a moción ao noso Concello. De feito, púsolle por aí rematado o curso escolar 2023-24, é hora de facer a valoración a prol do ensino público de calidade no noso Concello, pero despois sigues lendo a moción, é unha moción tipo do partido que claramente ven para todos os concellos de Galicia. Entendo que non é para o noso Concello porque non acabou de arreglar a moción. Sorprendíame porque o primeiro dos acordos era asumir os costes de mantemento, conservación, vixiancia e consellería dos centros educativos. Non sabía se eran solos do Concello, se eran os de toda Galicia. A verdade é que sabemos todos, de feito, acaba de recoñecelo o portavoz de Nos Pobra, que cando dixo o que peor estaba era o que era competencia da Xunta de Galicia. Está recoñecendo que os outros son competencia municipal. A moito que nos doia, se queixense de todos os concellos, queixense de todas as situacións, pero establece a Lei Reguladora de Base de Réxime Local, a Lei de Racionalización e Sostenibilidade da Administración Local e un montón de xurisprudencia, incluso concellos que acudiron ao Tribunal Supremo, e se estableceu sempre que lle corresponde aos concellos a conservación, o mantemento e a vixilancia dos edificios de titularidade local destinados a centros de educación infantil, a educación primaria e a educación especial. Os institutos sí que son da Consellería. Decían que o que peor estaba, foi nestes momentos están invertindo 2 millóns de euros no Instituto da Pobre. A Consellería ten 1.600 edificios, entón non pode ir facendo obras en cada un, pero é sorprendente que falemos de recortes xusto recortes no curso 2023-2024 e xusto este ano inverteu 80 millóns de euros. Foi o ano que máis partida inclueu a Xunta en arreglar edificios. Tamén me sorprende que faga unha enumeración de todo o mal que o fai a Xunta e depois lle pide que colla as súas competencias. Falo moi mal, pero fai o que me corresponde a min. E tamén din vostedes que están afogados con... Decía aquí, afogados económicamente porque non asumir as súas responsabilidades. Eu penso que este Concello non está afogado económicamente polo que invirte en educación. Estámoslo vendo hoxe no pleno con todas as partidas que se aprobaron e realmente non van para a educación e moitas que se podían evitar. Polo tanto, co primeiro punto non estamos de acordo, porque asumir os costes xa son seus. O segundo, garantir o servizo de transporte escolar gratuito para facilitar o acceso a bacharelato e formación profesional. Pois mire, o lóxico era que o reclamaran o seu partido, que é o que está gobernando, estatalmente falando. E a nivel estatal, na lei estatal, di que as comunidades autónomas teñen que poñerlle o transporte a toda a escolaridade obligatoria, pero non di nada de bacharelato e de FP. Igual o di aquí pensando que vai a conseguir máis pidindolle a Rueda que pidinlle a Feijóo. Polo general suele pasar, porque Rueda todo o que promete, todo o cumple. Sánchez estamos esperando por eses 500 millóns que prometeu no plan de... Este plan de reforzo en matemáticas e lectura que prometeu en xaneiro, non sabemos para que ano se refería, ou se era para toda España ou era só para Cataluña. A verdade é que Galicia vai por diante, e ao mellor pode ser que tamén meta eso,
Porque, ainda que a lei estatal non establece a educación infantil de 0 a 3 anos, en Galicia sí que hai. Rueda prometeu este ano a matrícula universitaria gratuita, e xa está. Eu xa matriculín a miña filla e xa non tuven que pagar nada, xa está instaurado. Tamén a ratio que establece a lei estatal é de 25 alumnos. En cambio, en Galicia, Rueda prometeu que empezábamos este ano no primeiro curso infantil cos 20 e que se vai ir aplicando progresivamente. Entón, claro que entendo que vostede o diga aquí e queira pedirllo á Xunta de Galicia, porque vendo os datos vemos que a Xunta vai a cumplir mellor do que está cumplindo o seu partido desde que está no goberno. Para esa xente que ten os rapaces en bachillerato e en FP, hai becas de transporte para compensar, pero aparte das becas de transporte, resulta que en Galicia temos isto, a tarxeta Xente Nova, que resulta que con isto todos os estudiantes ata os 21 anos poden facer 60 viaxes interurbanos gratuitos ao mes. Polo tanto, neste punto tampouco estamos de acordo. Respecto ao terceiro, sí, aí sí que lles vou dar a razón a todos. Incrementar o número de PTS a eles sí que considero moi necesario, debe de ser no único punto no que estamos de acordo. No cuarto punto, que corresponde a elaborar un plan específico estratégico de organización do sistema educativo actual, priorizando e potenciando as escolas do rural, vexo claramente, xa me quedou claro que vostede non escribe a moción, que quen a fixo non ten nin idea de en que consiste o sistema educativo en Galicia. Porque en Galicia funciona un distrito único, no que se basa en invertir moito máis no rural para que haya igualdade de oportunidades. Estás invertindo nestes momentos un 30% máis no rural. Hai igualdade de equipamentos, tanto no rural como nas cidades, hai igualdade de recursos, hai igualdade de proxectos, tanto no rural como nas cidades hai seccións bilingües, hai contratos programas. Por favor, señora concelleira, sí, acabo, remato ahora mismo. Hai contratos programas, hai plan proxectas. Os datos dinos que hai unha porcentaxe similar tanto no rural como nas cidades, e os datos da ABAU tamén nos informan de que os resultados son máis ou menos os mesmos tanto no rural como nas cidades, non hai discriminacións. Incluso estamos recibindo visitas de delegados de outras comunidades para ver como funciona este sistema rural en Galicia, polo éxito que está tendo. Despois, no segundo turno, si quer, lle explico o que non son recortes neste curso 2023-24, como di vostede. Gracias. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE. Ben, claro, esta non é unha moción do Goberno, é unha moción do Partido Socialista. Esa é a diferencia. E si, é de todos os concellos, non é só na Pobra do Caramiñal. Estamos presentando en todos os concellos o Partido Socialista. Non é sin tempo que a Xunta de Galicia invirta no Instituto da Pobra do Caramiñal, porque metía pena, pero pena. O sea que, bueno, a inversión que vai a facer, creo que os estudiantes da Pobra do Caramiñal, non me fales por señas, se queres decirme algo, abre o micro e dío, non me estés aí a falar, vale? Bueno, pois por muecas. Vale, mira, non é sin tempo, porque os alumnos, e teñan pouco de educación, por favor, os alumnos da Pobra do Caramiñal, vale, se merecen que se atenda ao instituto, e non é sin tempo. O sea que creo que non é motivo de presumir cando estuvo anos sin que a Xunta de Galicia lle tocase. E levades moitos anos no goberno, o sea que non me veñas a decir. É unha pena que non este vostede no Partido Popular preparando as mocións do seu partido, elaborando as mocións para Galicia, porque parece ser que os demais partidos non saben facer mocións. E bueno, e que Rueda cumpre. Sabes unha cousa, alégrome moito de que sexamos de partidos diferentes, porque defendemos cousas totalmente diferentes, totalmente. E me di vostede que a Xunta de Galicia, que ten a competencia en educación, non pode asumir as obras dos colexios. E podemos os concellos. Os concellos sí que podemos asumir. E tamén me di que nós non invertimos nada en educación, que non vai no remanente. Parece que non estuvo atenta, porque sí que vai. Bueno, eu sigo dicindo que me alegro moito de non estar de acordo contigo, porque defendemos cousas e valores totalmente diferentes. E, polo tanto, non vamos a chegar nunca a un acordo sobre servicios como é a educación. Os continuos recortes executados na educación pública do noso país están a xerar un incremento da desigualdade social e constitúen unha perda irreparable da igualdade de oportunidades, empeorando as condicións nas que se exerce o dereito á educación. Por iso temos que decir o Partido Socialista en toda Galicia que a Xunta
de Galicia suspenden inversión efectiva na educación pública, considerando así que un goberno que non invirte na mellora educativa do seu país non debera de promocionar. E se o goberno non promociona, a sociedade tampouco. O sea que quedaremos, como sempre, á cola de Europa. E iso todo é gracias a un Partido Popular e á súa xestión da Xunta de Galicia. Señor concelleiro de Vips. Sí, moi breve, nada, simplemente comentar, bueno, fíxome un pouco de gracia algunhas cousas que dixo a concelleira do PP, bueno, a ironía de ciertas personas que lle queda mal, non a saben facer e quedalle mal, entonces, bueno, hasta para iso hai que saber. Respecto, bueno, hai unha frase que me fixo moita gracia, que además xa dedicou a ti, que é, se o fan tan mal, por que lle pides facelo? Bueno, a ver se o aplican ustedes con nós, porque sempre están igual, entonces a ver se aplicamos entonces o conto. Pero mira, xa poñéndonos serios, aquí en educación, foi unha cousa que además dixen no debate electoral, cando tuvemos o debate no Canal Rías Baixas, que se unha cousa se había feito ben aquí é arreglar o que son as unitarias, que daban auténtica pena. E de todas formas, señor concelleiro, tampouco pasa nada porque un concello lle pida á Xunta que ten máis recursos que simplemente colabore nas tarefas de mantemento inda que o edificio non sea da propia Xunta. É dicir, o concello colabora co SAD, hasta onde eu sei, financiando parte do mismo, cando non nos correspondería. Entonces, claro, é que aquí as competencias son da Xunta só cando interesa que son da Xunta, pero, bueno, hai no que ver desde toda a perspectiva. Respecto do remanente que usted comentaba, meteronse 10.000 euros en educación, dirá, é pouco, sí, pero é que hai 55.000 que aprobamos en novembro, e quero recordar que eso se incorpora ahora vía decreto que é remanente incorporable. Entonces, claro, é que cando se falan de números hai que telos e sabelos. Nada, pola miña parte, bueno, o que xa me fixo máis gracia, me vai a disculpar que yo diga así, é cando lle bota usted en cara a miña compañeira que trae mocións tipo. Debe ser que o PP nunca trae mocións tipo que lle mandan de arriba, que se nota perfectamente cando son ou cando non. Porque, bueno, usted me dirá, usted como sabe que son tipo ou non? Porque estuve moitos anos nesa sede, sei cando son tipo e cando non, polo texto. Entonces, bueno, son as que ustedes suelen traer. O raro é o de hoxe, que traen tres que non son tipo, eso sí que é o raro. Entonces, bueno, que usted lle diga a compañeira que trae vaya mocións tipo, matando, bueno, señor concelleiro. Pois, mire, dame un pouco de gracia, a verdad, sabes? Entonces, bueno, nada máis, xa non me toca intervir máis, non. Señora concelleira do BNG. Eu lle agradecería á concelleira do Partido Popular que, por favor, tome nota de todo que o señor Rueda incumple. Tamén é certo que ao mellor é porque non ten contacto directo co seu conselleiro, porque con nós está claro que se a unidade técnica, dirección técnica, en meses non nos recibe, eu creo que o señor Rueda moito menos, non? Pois mira, pode ir anotando que hai meses donde se lle dixo ao Colexio de Cadreche de poñer a tarima nas aulas. O Colexio de Cadreche lle dixo que lle enviara madeira porque iba a falar co Concello para que lle puxéramos o Concello, a día de hoxe non se lle enviou. Meses. Por exemplo, a instalación eléctrica do mesmo colexio. Anos. Competencia da Xunta de Galicia. E como eso, unha infinidade de cuestións. Vale, e entonces isto non é moción tipo, isto é a realidade dos colexios que son e labores de investimento, non de mantenimento, que fan falta nas nosas escolas. Eu non sei se vos recorda a concelleira a Genoveva durante anos e anos repetindo polos tellados de Bandaseca e de Cadreche, canto se tardaron en licitar. O de Cadreche aínda veo ahora. Veo ahora despois que o conserxe, que por certo non dependen da Consellería de Educación, senón que depende do Concello, chamaran ante a perigosidade que eso supoñía para incluso para a rapazada e para toda a comunidade educativa. E por outra banda, está dicindo que non invertimos nada. Eu lle falei de gastos, está dicindo que senón que leváramos algo no remanente. E eu lle dixen que neste momento, pois está claro que entendo mal. Teño un problema de oído. Está dicindo que se verdadeiramente nos importara máis educación, ou eso interpretei eu, pois podíase levar máis investimento, pois por exemplo, no remanente nos orzamentos. Eu xa lle dixen que no ano, solo no ano de xullo do 23 ao 24, en gastos extraordinarios, o sea, en obras extraordinarias de mantemento, foran 100.000 euros. E mire, e me fai, xa non sei se rir ou chorar, o tema de cando fala da atención ao rural. Eu outro día asistín á asamblea do Consorcio de Benestar.
todo é publicidade. A maioría dos alcaldes, isto de que o ensino é gratuito, non? Dos 0 aos 3, claro, pero é gratuito naqueles concellos onde as escolas son municipais, quen ten que asumir esa gratuidade son os concellos, porque a Xunta non o asume. E iso estaban dicindo concellos de todos os partidos, incluído do Partido Popular. E despois, se quere, lle conto algunha incoherencia relacionado co tema das galiñas azuis. Señor concelleiro de Nos Pobra. Bueno, vou tratar de ser breve. A verdade é que co tema do instituto xa se contesta por si só que a necesidade de investimento que ten sale de algún lugar. Mire, eu vou a decir o que pasou daquela. Na reunión con xefe de servicio de educación, e nos coñecendo os problemas que había no instituto, díxome que eu ou atendo unha cousa ou atendo outra. E nos decidimos asumir competencias que non eran propias no Fernández Varela, en Banda Seca e en outros lugares, para que todo o investimento da Xunta xa non fora para o instituto, porque senón aquilo era insostible, E non me diga que, e bueno, é que todo sabe todo o mundo como estaba o instituto, e aí ven toda esa necesidade de actuacións que ten. Comentou Amparo da instalación eléctrica. Nos polo menos pagamos o proxecto tamén. Pagamos o proxecto técnico, se lle mandou ali, son conscientes de sobra, porque isto xa o sabía o anterior alcalde, a min, non o anterior alcalde de José Carlos, non eu, o anterior a min, San Maceiras xa sabía dese problema e nunca fixo nada para correxilo. É un problema moi grave, porque unha instalación eléctrica que non conta cos permisos, con todo, de feito de vez en cando nos cortan a luz de Fenosa e hai que ir volver a conectalo. E a Xunta non se fai cargo. Non sei se pretende que o paguemos nós, que hasta o teríamos feito se non fora porque é un orzamento considerable. Entonces, que nos diga que todo está perfecto e tal, e evidentemente que sí, que a veces parece que non entende moi ben as mocións, porque o sentido da moción está claro que vai para todos os concellos de Galicia, aínda que aquí fale do noso concello. E despois, claro que hoxe en día existe ese convenio firmado cos concellos onde nos facemos cargo do mantemento, e o que estamos pedindo precisamente é que eso deixe de ser así e que se xa Xunta a que se faga cargo ao 100%. E, bueno, non sei, por poñer algún exemplo máis, na miña volta ao ensino, por exemplo, pois comprobo como teño que ter moitos máis alumnos por aula dos que tiña fai 8 anos. Fai 8 anos te permitían dividir os grupos a partir de certo número, e agora pois o número ese é moito maior, con nenos en todos os grupos con necesidades educativas especiais, con nenos inmigrantes que teñen dificultades. Señor concelleiro, vai rematando, e outros moitos máis problemas que, lóxicamente, cunha ratio menor pois se poderían solucionar de maneira efectiva. Señora concelleira do PP. Sí, vamos a ver, eu non nombrimo remanente para nada. Tendes aí o vídeo para darlle para atrás. Eu non dixen nada de remanente. Eu non dixen en ningún momento que todo estivera perfecto. E que non sei. Que máis? Que se me puxo na miña boca e depois resulta que escoitades mal. Claro que escoitades. Moi mal, moi mal. Que tamén me di que nós non invertimos nada en... Pero quen dixo que eu di? Eu non dixen que non invertirades nada en educación. Eu dixen que pola xurisprudencia que había, que esas competencias foron moitos alcaldes de colores diferentes que denunciaron e que sempre dieron a razón de que ten que ser cuestión local. Entón, que nese punto que non había nada que facer, que denunciaran de todos os lados. Foi o que dixen. E depois dixen respecto ao punto onde decían que vostedes que estaban afogados económicamente, que dixen, home, o que lles afoga económicamente a este goberno non é a inversión en educación. Non é. Eu acabo de ver unha inversión agora de 1.250.000 para unha xestión por parte da Deputación que se estaba facendo xa aquí. Esa nos afogamos 1.250.000. Eu dixen que non lles afogaba o investimento que están facendo en educación. Non que non se faga ningunha inversión en educación, que é totalmente diferente. Di a compañeira que recortes no curso 2023-24. Mire, este curso foi o curso no que a Xunta fixo un maior investimento. E non só en edificios, sino que, mire, coa entrada da LOMCE, da LOMLOE, tivo que cambiar xusto ese curso todos os libros. O anterior cambiaran a mitad, este curso acabar de cambiarlos todos, porque non valían, que eran os da antigua lei, e houve que poñelos todos. Este curso tamén a Xunta aumentou as axudas para libros e para material escolar debido ás subas do IPC provocada polos gobernos de Pedro Sánchez.
Este ano houbo oposicións de educación, as oposicións 2024, con 1.743 plazas. A taxa máis alta en 5 anos. Mire que recortes houbo esta vez. O informe de PISA deste ano, Galicia supera a media de España, a de Europa e a de todos os países da OCDE. Que mal o facemos en Galicia. A taxa de abandono escolar de Galicia, a máis baixa do Estado, un 8,8, un mínimo histórico en Galicia, nunca se chegara a eso. Témola a máis baixa. A taxa dos interinos en un 2%, tamén a máis baixa de toda España. Eu non sei cal é o vosso modelo. O único que sabedes facer é criticar o modelo do Partido Popular, pero non podedes nedes nunca unha alternativa. Sabes que máis recortes hubo no curso 2023-2024? Recortaron os alumnos. Que houve 2.600 alumnos menos en infantil e primaria, pero profesorado o mismo número. O mismo número. Aumentáronse os cursos de formación do profesorado nun 10%. Mismamente acabo de chegar dun piale. Sabe vostede o que é? 15 días no estranxeiro a gastos pagos para mellorar a miña competencia lingüística. Vaya rematando, por favor, señora concelleira. concelleira. Galicia é a única comunidade autónoma que o ten. Criticades o modelo do Partido Popular, a mí gustaríame saber cal é o modelo voso. Non tes moitas comunidades onde elegir, porque para dúas que gobernades, non sei cal é, pero mellores datos que en Galicia non temos. Voulle decir, e remato, a FP, cando gobernaba o bipartito, tiña unha taxa dun 32% de empregabilidade. Agora, nestes momentos ten un 84% de empregabilidade. A FP normal e a FP dual ten un 100%. Estáse apostando pola formación profesional, estáse potenciando, estánse creando novas familias, novos ciclos de automatización, de programación, de inteligencia artificial, de vehículos híbridos eléctricos. Creáronse 47.000 novas plazas. Por que, xa que é competencia dos concellos, poñerlle a disposición da Consellería terreos para que fagan centros educativos e os asumiría por completo a Consellería, por que, en vez de estar criticando, non poñedes uns terreos a disposición e lle ofrecedes para que faga un centro de formación profesional? Porque, mira, o mantemento, a vixiancia e todo eso xa non o teríades que facer, porque os centros de FP son a cargo da Xunta. E así tamén faríades que as familias do Concello non se afogaran mandando rapaces a facer FP aos concellos dos lados. Moitas gracias. Señora concelleira do PSOE, finaliza xa vostede. Bueno, vou a finalizar moi brevemente. Os concellos sí están afogados pola xestión da Xunta en educación, cos cano da auga, con Sogama, como podemos ver, ca sanidade, co SAF, como veremos, o sea, ca súa xestión, porque realmente non teñen partidas orzamentarias para os concellos, para axudalos a levar estas competencias. Esa é a realidade. Esa é a realidade. O noso Concello non recibe por parte da Xunta de Galicia ningunha partida para axudar todo o que lle acabo de citar. Co cal, suspenden. Para nós, suspenden. Para o Partido Socialista, suspenden. Ahora, para vos, evidentemente, non. Mira, cando veñen aquí, cando din que están facendo novos ciclos e todo eso, dígalles que traen algún para aquí, que o da Pobra quere ter ciclos. Non, pois o ti, que é o teu partido. Nos, o Instituto xa o solicitou, o sea, que dígalle ao seu partido que o traian para aquí. Eu non lle interrumpín. A ver, por favor, por favor. E mira, e nos din que lle cedamos terrenos, aínda non sodes capaces de coidar os centros que temos, que meten pena, porque levan 40 anos feitos e están desastrosos para máis facer novos. Esa é a vosa política, facer monumentos e edificios e vender que estades facendo e descoidar os que xa hai. Pois polo menos, primeiro, coidar os que hai e axudar os concellos, efectivamente, axudar os concellos a levar todo o que teñen que levar, porque necesitamos, e yo pido á Xunta de Galicia, sabes por que yo pido a Xunta de Galicia? Porque é o presidente de todas e de todos os pobrenses. Por eso yo pido a Xunta de Galicia. Eu a Pedro Sánchez tamén lle pido, cando aquí teño pedidolle cousas ao PSOE, e estar en contra de cousas do PSOE. E si yo pido ao presidente da Xunta de Galicia, porque é ele o que nos ten que axudar, e é ele o que ten que axudar os concellos, cando non axuda, porque sabes como goberna a Rueda e o voso partido? Por colores. E aquí temos un exemplo, e remato xa, moi claro. Mira ti que non ten nada que ver ca educación, pois co Museo Valle Inclán, moi claro, a Vilanova lle dá 100 e pico de 1.000 euros
ven para facer as xornadas de Valle Inclán e a Pobra lle dá 12.000 euros, porque ali está o Partido Popular e porque aquí está un partido de esquerdas. Bueno, pois imos a proceder á votación. Votos a favor, votos en contra. Queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos a moción, ao punto número 16, moción do Grupo Mixto, tamén do PSOE, relativo ao canon da auga. Ten a palabra a concelleira do PSOE. Bueno, pois é outra nova moción que xa un punto que xa falamos aquí, creo que a trouxo anteriormente Eloi, e asistimos novamente a un estrangulamento dos concellos coa imposición deste canon e podémolo ver nos puntos anteriores. E bueno, nos gustaría ver como recolle nos orzamentos da Xunta de Galicia nos últimos 4 anos ingresáronse cerca de 274 millóns de euros procedente do canon da auga, importe que, tal e como figura na Lei de Augas de Galicia, débese de repartir entre os concellos de Galicia para recuperar os custos ambientais e para permitir a realización de principios como o de solidaridade interterritorial e de xustiza. Estes ingresos, obtidos polas entidades de augas de Galicia, incrementanse no devandito período nuns 400 millóns de euros, procedentes principalmente de fondos europeos, hasta alcanzar casi os 660. A día de hoxe, descoñecemos con que criterios se reparten estes fondos entre os concellos galegos. Non coñecemos que cantidades do recadado polo canon se reinvisten nos concellos. Non coñecemos con que criterios se reparten os fondos europeos e tampouco coñecemos que cantidades complementa a Xunta de Galicia con fondos propios para financiar obras nos concellos galegos. Pero si coñecemos, é outra maneira de como goberna o Partido Popular, é que os dos 152 convenios asinados por Augas de Galicia para levar a cabo a realización de obras no sentido que marca a Lei de Augas durante o período comprendido entre os anos 2017 e 2022, 111 asignáronse con concellos gobernados polo Partido Popular, 32 con concellos gobernados polo Partido Socialista, un con concello gobernado polo BNG e 8 con concellos de outros signos políticos. E falando destes convenios, tampouco existe un criterio homoxéneo relativo ás porcentaxes de financiamento por parte dos concellos en cada un destes acordos. O sea que, bueno, eu por todo un pouco exposto, traemos a este pleno os seguintes acordos. O Pleno do Concello de A Pobra do Carameñal insta a Presidencia do ente público Augas de Galicia a que explique con detalle os importes e o destino da recadación do canon da auga no Concello da Pobra e o criterio de reparto dos devanditos fondos. E segundo, que todas as cantidades recadadas pola aplicación do canon da auga no noso Concello sexan reinvertidas en infraestructuras no propio Concello. E por último, que se negocie cos concellos galegos o establecemento dun sistema obxectivo de reparto dos fondos procedentes da Unión Europea e dos fondos propios da Xunta de Galicia para o deseño, construción e mantenemento das infraestructuras hidráulicas municipais. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, boas noites, gracias, señor alcalde. Nada, moi breve, só vou intervir esta vez. Eu estou totalmente de acordo, vou votar a favor. Eu xa comentei que é moi fácil facer as contas cando chuchas aos demais. Entonces, bueno, estou totalmente a favor. A ver se este ano nos anuncian unha subida no fondo de cooperación, que estaría moi ben, despois de 11 anos sin tocalo, deben telo aí olvidado. Entonces, bueno, se agradecería. Pola miña parte, nada máis. Señora concelleira do BNG. Grazas, señor alcalde. Acabamos de ver na moción anterior do PSOE que o Partido Popular ten boa memoria, ten moi boa memoria, acórdase perfectamente do bipartito que hai máis de 20 anos que gobernou este país. Hasta aí, moi ben, señora concelleira, de verdad, moi ben. Vostede citou bueno, isto de interrumpirnos, despois xa me contestará a muller que non hai problema por isto, e se non, despois seguimos, tampouco hai problema. Mire, decíalle que ten moi boa memoria, non? E claro, e se se acordan do bipartito que hai, insisto, máis de 20 anos, pois como non se van a acordar das eleccións de febreiro galegas, donde encheron o país de cartéis que poñía la Galicia que funciona.
seguro que se acordan, seguro que se acordan. Home, tanto é así que nos acordamos todos e todas. E así é como funciona a Galiza do señor Rueda e do Partido Popular. Falamos antes do canon de Sogama. Xa se citou antes cando se falou da taxa da subida do lixo, da subida do lixo, nese debate xa se citou o tema do imposto á choiva. Porque aquí o Partido Popular é estricto, o sea, militante disciplinado da choiva deste país. Si, non se acordan cando Fraga inauguraba a choiva? Bueno, pois vostedes cobran por ela. Claro, e logo resulta que di o señor Durán que aquí non sei cantos tempo leva gobernando outros partidos que non son o Partido Popular e que non se está haciendo nada para las pluviais. Oiga, vostede sabe cantos anos gobernou neste concello o Partido Popular? Pois sería bo que algún día, se non traio eu, teñamos un balance do que fixo o Partido Popular neste concello respecto das pluviais. Ben, e esta moción, o tema do famoso canon de depuradoras, é outro exemplo de la Galicia que funciona. La Galicia funciona para quen funciona, que é para vostedes. Única e exclusivamente para vostedes e para o seu xigantesco aparato de propaganda. Porque o resto dos mortais temos que pagar o canon da auga, facer como podamos para pagar as residencias da terceira idade que non nos paga a Xunta de Galiza. Oiga, perdone, señor... Está no seu turno de... por favor... Está falando ela. Non che gusta o da Galicia que funciona. Mira, perdona. Si non lle gusta o da Galicia que funciona, teño outro. Hacemos máis con menos. É outra consigna do Partido Popular das favoritas, que tamén aplica en este caso o canon das depuradoras. De todas formas, vaya rematando, señora concelleira. Señor alcalde, e vai dicir señor presidente, sí, señor presidente tamén, efectivamente. Miren, en febreiro trouxo aquí BIP, o Grupo Municipal de VIP, unha moción a respecto deste tema precisamente do imposto das depuradoras. Por certo, e con todos os respetos para todo o mundo, unha moción que era incluso bastante máis incisiva que esta que hoxe nos trae o PSOE, donde se instaba, por exemplo, a reclamar ao presidente da Xunta que suspendese o cobro do canon. Claro, por favor, señora concelleira, remate. O Partido Popular votou en contra. Pero fíxense do que van a votar, seguramente, en contra ahora mismo. Van a votar a favor de que os veciños deste concello poidan saber en que inviste e canto recauda polo canon Augas de Galiza. E tamén van a votar, en este caso, en contra de que as cantidades recadadas en este concello veñan a revertir aos veciños da Pobra. E tamén van a votar en contra, seguramente, xa o votaron antes no de Sogama, de que sexan os representantes dos concellos a Fegán quen se sente ca Xunta e a Xunta cos concellos e arreglen este imposto á choiva. Perdón, alcalde. Sí, vale. Pois ten agora a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. Nos vamos a votar favorablemente a moción e consigamos que xusto que sexa así, non? Que o que se recauda neste concello pois se revirta no propio concello, nada máis. Ten agora a palabra o concelleiro do PP. Vale, pois a concelleira do PSOE. Pois nada máis, eu remato dicindo que sería xusto, non, que xa que nos cobran este canon da auga que para as arcas municipais é unha brutalidade, polo menos que o invirtan no noso concello, porque ao final non van a invertir neste goberno, van a invertir nos veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal, que é quen, ao final, é por quen estamos aquí. Concelleiro BNG, concelleiro de Nos Pobra, PP, pois remata a concelleira, xa está. Vale, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. Queríamos dar a explicación de voto. Queríamos un turno de explicación de voto. Bueno, pues lo tienen. Muy bien. Aunque a alguno le parece una broma, pues oiga, creo que estamos en nuestro derecho de explicar el voto, igual que ustedes están en otros, ¿no? Si le parece que es una risa, pues oye, ríase usted.
Nosotros votamos en contra porque realmente entendemos que el canon del agua es un canon solidario de toda la administración. Sí, mire, y es muy sencillo. Es decir, si no fuera gracias al canon de agua y la generosidad de otras administraciones en otro momento, el nivel de saneamiento que tanto reprochan ustedes no hubiera sido el 93% de la población, no, el 97% de la población y el 93% de las viviendas de este municipio cuando ustedes entraron al gobierno. Y desde esa, ustedes no han hecho nada en saneamiento. Que las cosas no son perfectas, sin duda, pero es que esto es así. Y miren... Esto no es tu explicación. Sí, no, yo estoy explicando por qué votamos en contra. No, eso es su criterio. Perdón un momento. No, yo... Poden introducir argumentos que non podamos nos rebatir. Lo que ustedes estuvieron hablando antes... Bueno, a ver, por favor. Por favor. Perdón un momento, yo creo que, y si no, no sé, bueno, ahora que no está el secretario, pero bueno. Perdón. Pero no de debate y de palabra. Bueno, por favor, vamos a rematar. Y non se poden introducir novos argumentos. Perdón, yo creo que ha sido respetuoso con... Bueno, vamos a rematar, por favor. Bueno, perdón, Lois. Perdón un momento. Bueno. Perdón un momento. Pero perdón, yo no estoy debatiendo nada, yo estoy explicando el porqué. Bueno, por favor, sea breve. Yo me gustaría que el secretario nos diga si puede o no puede, que yo tampoco quiero cometer una ilegalidad, oiga. Oiga, sálganse ustedes si quieren. Bueno, pues sálganse ustedes para afuera, son libres. Es decir, que venga el secretario y que diga si puedo. Bueno, si a ver, explicar o no. Yo no tengo miedo a ningún debate. Estoy dando la explicación de mi voto, que creo que es legal. Bueno, por favor, Lois. Mire, vamos a... Bueno. No, perdón. Yo puedo explicar el por qué voto como voto. ¿Cómo que no? Eso le dice usted. Yo le digo que no. Pero es muy fácil, el secretario o el alcalde, digo yo. Bueno, yo non tengo ningún problema, en este momento acaba de salir que teña que facer unha chamada. Eu desde logo non teño problema en que remate, deixalo rematar, que fale, sí, por favor, sexa breve. No, si no tengo mucho más que decir, es decir, nosotros queremos explicar el voto que votamos en contra por ese tema y realmente no entendemos todo lo que dicen, porque miren, si no fuera por la solidaridad en el canon de agua entre municipios o entre la administración, la inversión de 16 millones en el municipio de Rianxo no hubiera sido posible. Si no fuera por ese tema, tampoco la de 6 millones en Carballo, o la de 10 millones en Sada, o lo que se invirtió en su momento en el municipio de La Puebla. Es cierto que si queremos que nos revierta lo que nos dan, pues es cierto que no podemos hacer nunca obras. Ustedes lo que tienen que presentar es proyectos para hacer las cosas, que es lo que no hacen. No. Bueno, vale xa. Bueno, vamos a rematar. Non hai máis palabras. Vamos a pasar ao seguinte punto. Non, perdón, hai que votalo. Non, é verdad que votamos, sí. Joder. Bueno, pois vamos a pasar ao seguinte punto, que é o 17. Moción do Grupo Mixto, tamén do PSOE, en este caso, sobre o financiamento da Xunta de Galicia do Servicio de Axuda no Fogar. Ten a palabra a concelleira. Sí, presenta, sí, antes. Sí. Esta emenda que presenta. Bueno, temos que votar entón primeiro se debate, sí. Bueno, pois non, debatimos primeiro logo. Sí. Debatimos primeiro e despois cando se vote. Sí. Efectivamente. Bueno, pois vamos a... Ten entonces a palabra a señora concelleira do PSOE. Empezo eu, si ao final.
Bueno, pois, primeiro de todo, xa que acabas de presentar a emenda, pois eu estou totalmente de acordo. Esta é unha proba que son capaz de decirlle ao Partido Socialista que financio co 50% da atención á dependencia. Por suposto que estou de acordo en eso, porque, como dixen antes, nós aquí estamos para os nosos veciños e para as veciñas. Esta moción que traio a este pleno é unha moción para darlle visibilidade unha vez máis dos importantes problemas económicos que, bueno, pues que temos nos concellos, non? Sobre todo cando é competencia, neste caso da Xunta de Galicia. Entonces, fan unha política co SAF. O Partido Popular ten o SAF como súa política, non? O sea, presume de que fai moi ben este servicio e, en cambio, non nos dota os concellos para ter un funcionamento axeitado. O SAF xa supón para as administracións locais máis da metade do custo do servicio, sabendo que o SAF é un servicio cada vez máis demandado debido ao envellecemento da poboación. Produce que teñamos que asumir unha importante carga económica que se vai incrementando cada ano. Nós creemos que a Xunta debe asumir progresivamente o 100% do servicio para poder garantir a sostibilidade económica dos servicios públicos no futuro. E se aí a Xunta necesita que o Estado lle axude económicamente, pois tamén terá que pedirlle como nós lle pedimos aquí á Xunta. Eu creo que xa leste desa moción. Primeiro de todo, pedir disculpas, porque é verdad que non puxen o nombre, xa o falamos outro día nas comisións, foiseme aí non o puxen, pero bueno, en todo caso traio ao pleno da Corporación do Concello da Póbreda do Caramiñal instar a Xunta de Galicia a asumir o custo derivado da reducción do copagamento provocado pola entrada en vigor da Lei 10/2023 de 28 de decembro de medidas fiscais e administrativas que a día de hoxe asumen os concellos de Galicia, aumentar o financiamento autonómico do Servicio de Axuda no Fogar para que os concellos non teñan que asumir o financiamento e poidan desenvolver correctamente este servicio ante o incremento dos custos, dotar dos medios e recursos humanos e materiais aos equipos de valoración de dependencia para reducir as listas da garda e exercer as súas funcións de mediadora nas negociacións entre as empresas e os axentes sociais para tratar de que se alcance un acordo do convenio colectivo do sector. Nos creemos que o servicio do SAF é un servicio moi importante que os concellos poñen máis do que poden e que cada vez é máis necesario no noso país. Co cal, precisamos que a Xunta de Galicia pois nos bote unha man para levar a cabo o servicio tan necesario como é o SAF. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Gracias, señor alcalde. Nada, moi breve. Este servicio, o SAF, tan importante para as persoas, este sí que é o santo grial, digamos, das competencias impropias que ten que asumir un concello e posiblemente, como santo grial, unha das que máis os asfixia. Esa palabra que a ustedes non lle gusta nada, pero é así, é unha realidade. Os concellos non deberían ter que poñer nin un euro deste servicio e, sin embargo, poñen bastante. Entonces, bueno, estou totalmente de acordo co sentido da moción, vou na apoiar. Insisto, a min non me importaría que a Xunta a delegara nos concellos como a ten, pero sempre cando, insisto, de acordo co que marca a propia legislación, pois a financiación fora 100% financiada, e non como a todo agora. E, de feito, bueno, é un tema de debate na FEGAN bastante encendido entre todos os partidos que forman na FEGAN. O tema do SAT é unha petición que sempre se fai, porque, insisto, é un servicio que asumen os concellos que non lle correspondería, e aínda que a Xunta é verdad que cofinancia unha parte, isto non estamos falando de cofinanciar, aquí debería financiarlo 100%, independentemente de que eu a emenda vou na votar a favor, cada administración que asuma que lle corresponda, e a min dame igual exactamente o color político, pero isto que hai. Neste primeiro turno nada máis. Moitas gracias. Señora concelleira, portavoz do BNG. Bueno, que vou decir eu do SAF, que aparte son a responsable da Concellaría de Servicios Sociais. Decir que é un servizo complexo, é un servizo
especial e un servizo vivo e sobre todo un servizo sensível, porque vai, digamos, dirixido a aquelas persoas pois que son dependentes, non, que non se poden valer de si mesmas, e un servizo que a nivel de toda Galiza está aumentando polo envellecemento do que é da poboación. Se hai un debate na FEGAN, hai un debate na FEGAN importante non só a nivel económico, sino a nivel incluso de xestión. A maioría dos concellos do noso país teñen unha xestión indirecta e neste momento incluso as propias empresas teñen moitísimo problema para dalo de maneira aceitado porque lles falta persoal. Eu vou facer aquí a dúas cuestións, porque na moción se fala de unha cuestión económica. Na propia moción di que a hora do SAF está saindo a partir de 22-24 euros, non? Nos no noso concello, cando eu empecei, a Xunta pagaba, falo 2020, non dai 40 anos, pagaba 9 euros cando ahora salía a 15-16. Pasou a 12 e ahora mandou unha carta que non sei se está executando, aí o dirá Mellortino, donde ahora pasaba a pagar a 14 euros. Nós este concello estamos pagando ahora, e estes son datos do plan concertado, non son datos meus. Nos no 2023 nos salía ahora a 17 con algo e neste momento ahora nos está saindo a 16 con algo. Decir que, polo tanto, nos a nivel económico estamos ben. Tamén decir que se incrementou a partida no 2020, eu recordo que houbera un incremento 2021 de 200.000 euros para o que era a partida do SAF, que quero decir que é algo que a nos preocupa moito. Pero a min en toda esta moción hai algo que a nivel de pé de rúa neste momento preocupa aos veciños e tamén me preocupa moitísimo a min. Aquí no punto 3 pon dotar de medios e recursos humanos aos equipos de valoración. Eu non sei se vos saberedes que os mércores se actualiza, todos os mércores se actualizaba o que é a lista de dependencia, non? Bueno, pois leva meses sin actualizarse a lista de dependencia. Outro día comentaba unha veciña que ten unha súa nai valorada cun grado 3 de 90 e pico anos, casa a resolución de que ten dereito o que ao servicio, neste caso era da axuda no fogar, que como non aparecía na lista da garda, e era ela mesma chamou a política social e lle dixeron que por un problema informático as listas non se estaban actualizando. Co cal a nós nos preocupa porque somos conscientes que se levamos 4 meses sin actualizar as listas, que nós neste momento temos en lista só grado 1, non temos grado 2 e 3, que será cando se actualice. E concellos, eu falei outro día cun concelleiro dun concello moito menor que o noso, donde a nós nos duplicaba a lista de garda e con xestión indirecta do que é do propio servicio. Polo tanto, eu penso que hai que tomar cartas no asunto, que estas son as cousas que son necesarias e que fan que un país funcione. Grazas. Ten a palabra ahora o señor concelleiro de Nos Pobra. Ben, nos vamos a apoiar a moción e supoño que esta vez sí entrarán a debate, xa que presentan unha emenda e veremos o que din para rebatir e se consigamos así necesario. Ten agora a palabra o concelleira do PP. Bueno, nada, simplemente creo que é un asunto no que estamos todos de acordo, o fundamental que é o servizo de axuda no fogar para tantas persoas con dependencia e tamén para os seus familiares, é un gran apoio. Somos conscientes, no noso partido tamén o presidente da Xunta, porque así manifestou, da dificultade que supón en moitos casos asumir o custe deste servizo para os concellos. De feito, pois por iso presentamos a emenda como un punto engadido, pois coa idea de chegar todos a un acordo, non? Si é necesario seguir mellorando, somos conscientes delo, e o Goberno galego tamén o é. Recentemente o presidente reunirse con Valentín Formoso, co presidente da Deputación, tamén co presidente da FEGAM, como sabedes, con Alberto Varela, chegaron a un acordo de que o Goberno galego iba a revisar esas contías, traballar xuntos por mellorar pois, o financiamento e, en consecuencia, tamén a prestación deste servizo tan importante. No que respecta aos equipos de valoración, sí, é un tema complicado, hai moitas solicitudes de valoración, creo que o Goberno galego tamén é consciente disso, nunca o negou, e por iso traballa para melloralo, conscientes de que aínda hai marxe de mellora. De feito, recentemente aprobouse un novo decreto
para reducir papelame e simplificar un pouco a burocracia, e, por outra banda, tamén se reforzaron os equipos. Insisto, estamos de acordo en que se pode mellorar, pero tamén creemos que si a todos nos importa este tema, temos que reclamalo, a igual que creo que estáis de acordo vos, a todas as administracións competentes. Non pode ser que só asuma a Xunta xunto cos concellos prácticamente este custo e que o Goberno do Estado non este aportando, achegando o financiamento que ten que achegar á dependencia, porque o SAF é unha parte, como sabedes, de todos os servizos e prestacións que establece a Lei de Dependencia, e a diferencia da achega económica do Goberno do Estado e do Goberno da Xunta, pois é moi distinta, e a Xunta está asumindo prácticamente o 70% dese financiamento. Nada máis. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Nada, pois eu rematando dicindo que gracias porque estemos na mesma línea e porque todos votemos a favor de que tanto o Estado como a Xunta asuman esta competencia pois tan importante, non? Porque é verdad que o SAF é un servicio necesario que non se pode recortar, que hai que apoiar e que hai que seguir mantendo, porque por desgracia cada vez o vamos a necesitar máis. Entonces, eso é o que debemos de facer e a responsabilidade que debemos de ter cos nosos veciños e veciñas. Eu, pola miña parte, nada máis. Señora concelleira do BNG. Sí, vamos a ver dúas cuestións, porque vamos falar do que acontece, non? E dos veciños que nos gusta falar do que temos máis próximo. Non falaba dos equipos de valoración, falaba dun problema informático que leva máis de 4 meses en solucionarse. Se a Xunta é incapaz de solucionar un problema informático para actualizar semanalmente as listas de garda, vamos finos, non estou falando dos equipos de valoración. E despois falar de outra cousa que nomeabas, Marta, que son que hai máis recursos dentro da Lei de Dependencia, e tampouco se está metendo orzamento neses recursos. Nos do centro de día, no ano 21, reclamamos que se aumentaran 10 plazas que tardaron meses en aumentar, se aumentaron, pero que ahora estamos reclamando que se aumenten outras 10, e o no é por calada. E non só eso, non se aumentaron o que son as plazas de residencia pública, plazas de residencia pública. Eu recordo un titular do Partido Popular de Política Social donde decía que creo que era en Compostela, iba a haber unha residencia que iba a ser ponte sobre todo para aquelas persoas maiores que estaban hospitalizadas e que ao mellor necesitaban pois seguir algún tipo de tratamento e que non podían ir para as súas casas. Eso é irreal. Eso é irreal. Un veciño onte viña dunha operación de cadera con casi cerca de 90 anos e do hospital o mandaron para casa. E cando se decía que era imposible porque esta persoa vivía sola, dixeron, pois aí atendede os servicios sociais municipais. Polo tanto, esa é a diferencia entre a publicidade e a política real. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos. Nada, simplemente anunciar que vamos a votar favorablemente a moción e tamén a emenda. Ten a palabra a concelleira do PP. Si, nada, simplemente respecto a ese asunto descoñezo, nunca escoitei falar dese problema informático, co cal non podo dicir nada ao respecto. Creo que do que falabas agora dos centros de cuidados intermedios, son centros que sí que se están construindo, que pasa que ainda non están en funcionamento, pero como se faz un hospital, non se fai en 2 días. Pero está en proceso, co cal creo que vai a ser un gran logro e un gran avance, porque aparte son centros pioneiros en España, creo que en máis países, co cal xa trátase de avances que moitas veces pues, non se poden facer dun día para outro porque son moi importantes, pero nos que creo que estamos todos de acordo que temos que traballar xuntos, niso estamos, a ver se podemos aprobar esta moción. Remata o PSOE? Non? Pois procedemos á votación. Votos a favor? Perdón, sí. Vamos a votar a emenda primeiro. Votos a favor da emenda? Da inclusión da emenda, claro. Sí, bueno, pois nada, votamos entonces a moción ca emenda. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 18, moción do Grupo Municipal do PP relativa ao cambio de sentido dos aparcamentos en batería. Bueno, ten a palabra, sí, o señor concelleiro portavoz do PP. La propuesta es cambiar eso, la orientación de los estacionamientos en batería para mejorar la seguridad
tanto de los vehículos como de los viandantes, y con un simple cambio de orientación de las señales horizontales que se establecen en el suelo. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Gracias, señor alcalde. Nada, moi breve. A ver, eu sí, eu podo estar de acordo con usted, señor Durán, non teño problema, pero claro, modificar todas é imposible. Hai en sitios que sería imposible. É dicir, home, habrá que facer un estudio que a policía local a ver en que zona se podre ou non, pero claro, modificar o sentido das zonas habilitadas para estacionar en batería en todo vai haber sitios que non sexa posible por o propio tamaño da vía, pero bueno, é un pouco concreto aquí nesta moción usted, pero bueno, nada máis. Señora concelleira do PSOE. Bueno, pois un pouco o mismo, non? Eu creo que xa se empezou a modificar algunha zona e, bueno, que hai que ir estudiando zona por zona, que non podemos coller e modificar todos os aparcamentos ahora así de golpe. Entonces, bueno, creemos que non está ben redactado o punto e que debería, ao mellor, pois de poñer de outra maneira. Creo que, ademais, se empezou a facer xa ese traballo donde vai sendo posible. Señora concelleira do BNG. Sí, nós imos votar tamén en contra no mesmo xeito, non? No mesmo xeito, perdón, porque di modificar o sentido do aparcamento. Nós precisamos, creo que en falta, bueno, precisamos un informe técnico para saber se isto é posible e se, pois nos gustaría tamén pois ter un plan ao mellor xeral de mobilidade en todo o concello donde, bueno, pois se atendera non só a mobilidade en cuestión de tráfico rodado, senón tamén, por exemplo, peonil. Señor concelleiro, portavoz de Nos Pobra. Pois, desgraciadamente, vou a repetir. Queremos ese informe da Policía Local para cada caso. Non existen moitos espacios onde teamos aparcamento en batería. A idea nos parece boa e iremos executando na medida das posibilidades e de... Claro, as prazas que acabamos de pintar, pois non vamos a pintarlas agora para recurrir a esta opción, non, de que en principio pois garantiza unha maior seguridade para os vehículos nas súas maniobras, ainda que para aí que lle pode gustar máis ou menos e que lle resulte máis complicado facelas, pero onde logo maior visibilidade sí que dan, non? En todo caso, votamos un pouco en contra pola necesidade de non comprometernos a todas, non comprometernos a facelo xa, e si facelo pouco a pouco e con estudios non, un simple informe da Policía Local é suficiente. Señor concelleiro, portavoz do PP. Bueno, yo creo que ante las dudas que ustedes tienen es una cosa muy clara. No pedimos en ningún sitio que sea inmediatas, no pedimos en ningún sitio que sea ya, no pedimos en ningún sitio que las hagan todas, pero todos los estacionamientos en batería de este ayuntamiento, excepto en una sola zona, que es delante del Miramar, porque tiene la barrera física de los bordillos que se colocan. El resto de los aparcamientos en batería que hay en nuestro ayuntamiento, en la calle Fernández Varela, en el aparcamiento de la plaza lindante con la Plaza Mayor, los aparcamientos del polígono industrial, y creo que me queda un sitio, todos es un simple cambio en la señalización del suelo. Y con todos conseguiríamos una mayor seguridad tanto en la maniobra de aparcar como en la maniobra de incorporarse a la circulación. Y creo que un ejemplo claro y obvio y evidente es lo que han hecho ustedes la semana pasada cuando han pintado las plazas de los taxistas. Yo lo que no entiendo es si lo hacen para los taxistas, ¿por qué no lo han hecho para el resto de los usuarios? Perdóname que no lo entiendo, porque además hoy las normas de la Dirección General de Tráfico lo que recomiendan es que la incorporación a la circulación tenga la mayor visibilidad posible y por eso en todos los sitios se están cambiando ahora. Ustedes quieren o no quieren hacerlo, no lo hagan. Es decir, no sé cómo explicarán o cómo justificación tendrán de hacerlo en un sitio sí y otros no. El problema del espacio es el mismo, se ocupa el mismo espacio, hace falta el mismo ancho de carril, el mismo ancho de tal, lo único que se cambia es el sentido. Pero bueno, hagan ustedes los estudios que quieran y háganlo cuando quieran, si quieren, y si no quieren no lo hagan, nada más. Nosotros solo lo decimos porque realmente creo que es más seguro para las personas, para los vehículos y sobre todo para la circulación tanto de nuestros vecinos que se transitan de forma peatonal como los que circulan. Claro, é su decisión. Ten a palabra agora o señor concelleiro de Vips, do PSOE, a concelleira do PSOE, concelleira de BNG.
Concelleira Nos Pobra. Bueno, de todas formas, si voulle responder eu, vamos a ver, nós, evidentemente, empezamos este verán, precisamente, a pintar algunhas prazas, e as pintamos precisamente así, non porque foran as dos taxistas, sino porque foron as únicas que pintamos de momento este ano. A nosa intención é pintalas dese xeito sempre que sean as adecuadas según os informes que poda facer a policía, non? En este caso, si eran os informes eran favorables para facelos desa maneira, e por eso se fixeron así, e procederemos, por suposto, inda que vai agora o voto en contra, e sempre que consideremos necesario que as prazas teñan ese sentido, pois as vamos a pintar en ese sentido. Bueno, pois votos a favor. Sí. No, pensei que rematara, xa, perdón. Pois sí, remata vostede. Pues mire, yo solo mostrar mi sorpresa, o por no decir, calificarla de otra manera, creo que se equivoca. No sé cómo es, pero creo que las plazas de la calle Fernández Varela también las acaban ustedes de pintar. Solo han pintado 4 en un sentido y las otras probablemente 40 en otro. Pero las acaban de pintar todas, es decir, no es que hayan pintado solo unas. Y si ustedes creen que el criterio es adecuado, la sugerencia es adecuada, permítame que dentro de mí no entiendo que voten en contra, pero bueno, oiga, hagan ustedes lo que quieran, pero sus propios argumentos se caen por su peso, es decir, han pintado ustedes las de los taxistas en un sentido en el que nosotros sugerimos y han pintado todo el resto de esa calle, que la han pintado la semana pasada, en sentido contrario. Porque ya le dije que era cosa en este caso del informe que realmente hizo la policía en torno a los aparcamientos. En ese caso... No hay ningún problema. Yo le pediré mañana por escrito la copia del informe y a ver por qué argumenta que un sitio... Informe, vamos a ver, en este caso fue verbal, ¿entiendes? Nos acercamos hasta allí y miramos cuál era el sentido pues adecuado para pintarlo. Pintar eso en otro sentido exigía un cambio de toda la pintura que había en esa zona. Igual que lo están pintando ustedes de nuevo. Bueno. Yo solo voy a pedir mañana que nos dé una justificación por escrito de por qué unos sí y otros no. Si hay un informe de la policía nos lo da, si hay un informe de un técnico nos lo da, si no hay nada. Ahora, me sorprende más que eso, que es un tema puntual o, oye, una curiosidad que nos digan que están de acuerdo pero votan en contra. No, pero es que usted o no me quiere entender o realmente, bueno, no me entiende de verdad, no sé cuál de las dos serán. Yo ya le dije las razones, si no me quiere entender, evidentemente, pasa nada. No vamos a estar mareando ahora la perdiz con lo mismo, ¿vale? Vamos a proceder a la votación. ¿Votos en contra? No. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Queda denegada por 7 votos en contra y 6 a favor. Vamos a pasar ahora al punto 19, perdón. Moción do Grupo Municipal do PP relativa á creación de aparcamentos disuasorios. Bueno, es la... Pois ten a palabra o señor concelleiro do PP. Bueno, nosotros lo que proponemos ante lo que creemos que es una realidad obvia de todas las semanas y bueno, y sobre todo en épocas estacionales como la que ahora vivimos, es el incremento de la movilidad en vehículos particulares, lo que conlleva un problema de estacionamiento, de aparcamiento, lo que conlleva es a un aumento, entiendo que de las infracciones en el estacionamiento, en la circulación, un mayor riesgo para las personas y que lo que solicitamos es que se habilite una partida presupuestaria para habilitar más plazas de aparcamiento de carácter disuasorio
con el fin de facilitar la vida cotidiana y garantizar la seguridad de las personas y de los vehículos tanto en la época estival como en el resto del año. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Gracias, señor alcalde. Nada, moi breve. Vou votar a favor da emenda. E unha vez votado a favor da emenda, vou votar a favor da moción emendada. Señora concelleira dos... Pois igualmente, vou votar a favor da emenda e da moción emendada. Señora concelleira do BNG. Sí, bueno, eu vou a votar a favor da emenda porque si é certo que xa estamos traballando nese senso, xa temos o que son aparcadoiros disuasorios, pero non sei que estamos pensando que a cuestión non só é o mellor aumentar o número de aparcamentos, senón o que hai que ter é outro tipo de mobilidade, por exemplo, un bo transporte público, unha boa xestión do transporte público, e eu xa o dixen en outra moción que nós concretamente toda a fachada marítima pois íbamos a participar neste momento nun programa de Fundación Ría donde se iba a mirar pois ese tipo de cuestións. O que non entemos é habilitar unha partida orzamentaria neste momento, non a podemos habilitar, polo tanto, xa non podíamos votar a favor desta moción e, insisto, nós é algo que se está facendo e que continuaremos nesta liña. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Nos. Ben, bueno, presentamos a emenda un pouco xa polo que explicaron. Non é que fixéramos moitas actuacións, pero sí que temos un aparcadoiro nos areos que ten máis ou menos un carácter disuasorio, ainda que tamén está pensado efectivamente como reforzo ao uso da praia, uso das persoas mariscadoras, e cumpre esa función, pero non deixa de ser un aparcamento destas características, como tamén xa o temos... como tamén xa temos feito algunhas xestións para conseguir algo semellante. Por eso, quitamos o de habilitar a partida orzamentaria, porque a veces se pode chegar a un convenio, non? Por exemplo, con un propietario, limpeza da parcela a cambio de que se ceda para uso público. Pois quitamos a partida orzamentaria, que non quere decir en un momento dado, pois se pode habilitar. Sí que temos un problema con que non están contemplados no plan xeral, salvo aqueles aparcamentos que son cesións nos desenvolventos de polígonos de actuación urbanística ou de suelos urbanizables delimitados. E, bueno, para facer un aparcadoiro en condicións sí que habría que recurrir a esa metodoloxía, unha modificación do plan xeral, e despois proceder a habilitar un aparcadoiro en condicións. Por eso, bueno, non é algo tan sinxelo, non? De todas maneiras, bueno, queríamos votar a favor da moción, queremos que é unha boa idea, e con esta emenda que esperemos que lle parezca ben, pois estamos de acordo coa necesidade de habilitar, de que, bueno, tamén é certo que é puntual, non, a necesidade. Temos determinadas épocas do ano hai suficientes plazas de aparcadoiro, ainda que sempre temos os mércores, que é onde se produce a congestión, e, por suposto, nas datas nas que estamos. Ten a palabra o portavoz do PP. Bueno, yo creo que todos coincidimos en que hay una carencia de plazas de aparcamiento. Lo que no coincidimos es en la solución. Nosotros lo que queremos es que se establezca una partida presupuestaria para que se haga algo. Porque su enmienda de seguiremos llevando a cabo actuaciones es un brindis al sol. Si ustedes quisieran tener plazas, ya tenían que haberlas dotado, tenían que haber, oye, en sus presupuestos que presentaron, o ahora mismo en el uso del remanente, o en cualquier otro momento han tenido la posibilidad de hacer y plantear lo que ustedes quieran. Que puede ser la partida más grande y después consiguen ustedes un convenio con quien quieran, pues se gastará menos dinero. Pero sí que lo que quiero es que hay que ser, pues oye, realistas, por no decir ambiciosos. Y eso, y la forma de tener un compromiso en política es tener una partida presupuestaria. Porque el otro, seguiremos llevando a cabo, yo no discuto que ustedes no hayan estado llevando a cabo en mucho tiempo, poco, o el tiempo que ustedes han establecido. No creo, sigo creyendo que ustedes son conscientes del problema. Pero también creo que lo que es real es que no le han dado solución al mismo. Y hoy estamos como estamos. Y oye, no sé el plazo que ustedes se marcan, y esto de seguiremos para nosotros es un brindis al sol, es un compromiso sin comprometerse. Y lo que queremos es que exista una partida, porque entonces es cuando veremos que hay un compromiso real de hacerlo. ¿Que supone modificar cosas? Pues claro que se supone, pero el tema es, ¿necesitamos aparcamientos? ¿Sí o no? Pues una vez determinado la respuesta a la primera pregunta será ¿qué necesitamos hacer para ello? Y para eso lo que hay que tener es una partida presupuestaria, que después ocurre como otras partidas que se designan en el presupuesto y que al final
no se dispone de ellas porque no se gastan por distintas circunstancias, como usted bien decía antes de la obra de allá de Conchido, y oye, se puede hacer una modificación de crédito y llevarlo a otro sitio. Pero la forma de políticamente de mostrar el interés o la intención de hacer algo es establecer una partida presupuestaria para realizarlo. Que oye, seguiremos, no deja de ser un documento de intención, pero no de compromiso. Nosotros lo que queremos es un compromiso. Por eso vamos a votar en contra de la enmienda. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS, concelleira do PSOE, concelleiro BNG. Eu xa lle dixen que nos, bueno, pensamos que é un problema que sobre todo se dá a nivel puntual en verán, pero que nós tamén, e así tamén o manifestamos, creemos noutro tipo de mobilidade, non? Pero bueno, xa para rematar, lle digo que se a vostede lle preocupa a palabra seguiremos, que é un brindes ao sol, comuníquello a todos os seus compañeiros diputados do Partido Popular, porque están facendo en todas as sesións do Parlamento Galego brindes ao sol. E isto non é unha cuestión de fe, ni unha cuestión que estou imaginando, senón que pode dar constancia de la diputada que temos aquí, o sea, que están brindando continuamente os seus diputados do Partido Popular. Un brindis, señor concelleiro de nos pobres. Un brindis ao sol tamén pode ser este acordo tal como está, porque xa lle digo, sin estar contemplada unha modificación no plan xeral, onde vamos a investir esos cartos directamente? Non é necesario. Non é necesario porque esas parcelas nas que nós pensamos e que xa temos incluso pois consultado ao secretario naquele momento e que posibilidades tíamos de facelo, non vamos a urbanizalas porque tampouco nun momento dado pode o propietario decidir edificar e non vamos a gastar, vamos a facer algo parecido ao que fixemos nos Areos, e no momento en que se modifique o plan xeral, pois se pensará en crear esos aparcadoiros, que o problema que temos no plan xeral é que non se dá desenvolto ningún polígono de devolución urbanística, pois porque, bueno, pasou o que pasou, a crisis inmobiliaria, e hoxe en día pois son francamente difíciles de desenvolver por o equilibrio entre as cargas e os beneficios que están contemplados no plan xeral, que foi nunha época, non culpo ao Partido Popular, foi nunha época que se obtiña moitos máis beneficios, vamos, un desenvolvemento urbanístico do que se poden obter hoxe en día e, por tanto, son difíciles de desenvolver. Pero, bueno, se non lle gusta a moción, o sentimos moito, pero é a maneira que temos de poder aprobar esta proposta. Remata, entón, o señor concelleiro do PP. Yo no es que me guste o no me guste, lo voy a decir. Nosotros lo que queríamos es salir con un compromiso claro de realizar una actuación que creemos que es importante. No queremos que sea estacional, como ustedes dicen, queremos que cada vez es más recurrente, nos pasa todas las semanas. Si ustedes creen que eso es estacional, pues oye, nos pasa todas las semanas, nos pasa cualquier periodo vacacional, Semana Santa, Navidades, carnavales, todos los miércoles. Si ustedes creen que eso es estacional solo, pues oiga, nada, no pasa nada. Si ustedes creen que realmente es bueno la buena intención y no el compromiso, es cosa suya. Si ustedes creen que lo importante es, oye, la movilidad de otra manera, pues oiga, promuévanla ustedes. Lo que sí que es cierto es que lo que no podemos es seguir que la gente aparque en cualquier sitio, y sobre todo que a lo mejor si los obligamos a que cumplan la normativa de forma estricta, no vengan a la Puebla. Pero bueno, es su decisión, es su responsabilidad, que llevan gobernando, oye, ahora mismo 9 años, y su decisión es habilitar espacios públicos para las necesidades de la gente. Nosotros lo que detectamos es que existe una necesidad de ese espacio público, y oiga, sigamos con el tema de la buena intención. Nosotros lo que buscamos es realidades, porque creemos que al tiempo de realizarla de forma, oye, autónoma ya se ha sido superado. Y lo de seguiremos a mí en el Parlamento, oye, me parece muy bien. Yo estoy hablando de temas de mi municipio, y bueno, lo que quiero es que ustedes hagan proponerle a ustedes que hagan cosas. Si quieren hacerlas, las hacen. Si no nos dicen que no, pero decirnos que seguiremos es, bueno, para mí es un brindis al sol. Ojalá dentro de unos meses o dentro de unas semanas o tal nos digan, oye, mira, vamos a hacer esta actuación. Yo encantado, pero sí que vuelvo a decir que la forma de comprometerse políticamente al realizar una actuación que requiere recursos es reservar una partida presupuestaria para ello. Vale, pois imos a proceder logo á votación. Sí, perdón, a votación da emenda. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Queda aprobada a inclusión da emenda por 7 votos a favor e 6 en contra. Vótase logo agora a moción emendada. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. 6 abstencións, perdón. Mirade, antes de pasar ao seguinte punto, que non sei tampouco se vai a dar tempo, hai un erro na proposta no punto número no relativo aos festivos. O sea, sí, era o punto número 3, a proposta de alcaldía de datas para a determinación de festividades locais para o ano 2025. Púsose en concreto no acordo o día 17 de agosto, luns do Carme dos Pincheiros, e o día 21 de setembro, luns do Nazareno. En realidad é o 18 de agosto e o 22 de setembro. Estaba mal posto. Entón non sei se queredes volvémolo a votar ou se non hai problema. Se entende? Claro, non o error, por suposto, vais a corrixir, pero antes xa dou conta deste error para que non haxa despois problema. Pois dámolo por corrixido, se vos parece. Sería o 18. Claro. Sería entón o 18 de agosto, Non, o 18 de agosto é luns. Claro, do ano que ven. 18 de agosto e 22 de setembro. Vale. Seguro. Bueno, en realidad son únicamente que sexan os acordos, pero como que irades. Quedamos entonces, interrumpimos entonces parécevos. Queda pendiente entonces para o siguiente pleno. Damos entonces por concluído este pleno, sendo as 22:57. Bueno, pois nada, moitas grazas. Realmente non podíamos parar, realmente non podíamos parar. Bueno, se queredes seguimos hasta as 23 horas, Bueno, pois seguimos e interrompemos ás 23 non... Xa que poña sendo as 23 horas. Bueno, xa son 58. Remata as 23 horas.